Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boas, xente, que tal? Como estades? Un día máis aquí, Vieito. Un día máis aquí, un día máis na oficina. Un día E hoxe moi- cun invitado, bueno, como sempre, pero cun invitado de auténtico luxo. Hoxe máis, porque aparte é un veterano, un clásico do Lenda fútbol viva. galego. Lenda viva, Lenda No viva, fútbol galego. sin duda. Está agora na terceira, despois de moitos anos, pero... Despois de unha grave lesión, superando unha grave lesión, pero bueno, estamos volvendo con forza, non? Temos aquí a Antón de Vicente, benvido, Antón, grazas por vir, dende Vigo, Pouca broma. Co día que está, ademais. Graciñas a vos, é un placer estar aquí. Sí, dende Vigo, cun día bastante jodidiño, pero aquí estamos. Aquí estamos. Bueno, pois comezamos, como sempre, comezamos polos inicios, quizáis. Antón, ti empezas fai anos xa. Non sei Sí. como recordas esos inicios, nós temos por aquí apuntados. Sí. Que empezas nun club que, de feito, está agora... non existe, non? Non existe, non? O club de fútbol Pría que vimos por aí, non? Sí, O equipo señor. de Nigrán, extinto no ano 2001, creo. E aí é onde empezas a xogar ti, non? Sí, con 4 anos, bueno, recordo perfectamente, non existía a categoría pre-bensamín, por tanto xogabas cos bensamíns, era un enano. Recórdome perfectamente que, bueno, durei pouco, porque houve un partido no que, bueno, non había camisetas suficientes, estaba no banquillo, e, bueno, tivo que sair un xogador do campo, sacar a camiseta, e me puxen eu, quedábame polas rodillas, bueno, a camiseta sudada, tal. E ao acabar o partido, pois, bueno, meus pais non sei que tiña que facer ese día, pero chegaron bastante tarde. Bastante tarde, estamos falando de 40 minutos despois do partido, tal, e non quedaba ninguén ali, e quedei eu solo. Non esperou nin o adestrador, nin o presidente. Por eso Claro. recordas tan ben. É un rapaz de 4 anos e demais, pois a partir de aí, pois, fixeronme cambiar de club, e acabei no San Miguel. Ese San Miguel, e como recordas despois, bueno, ese paso polo San Miguel, non sei se te recordas desa infancia, empezando no Sí, fútbol. sí que teño moi bons recordos, sobre todo, bueno, son os equipos que rodean o pobo no que vivo actualmente, que é Saiáns. Priegue está o campo de Condomínguez, que actualmente xoga a Escuela Deportiva Valmiñor. A Perucha, que é o campo do San Miguel, que tamén está a 5 minutos da miña casa. O sea que son os clubs que rodean un pouco por cercanía, ademais, Saiáns. Era o máis fácil para meus pais e para o meu irmán para levarme ao campo, non? Foi unha etapa bonita, verdade? O sea, no San Miguel estive en Benxamín e Alevín de primeiro ano, e foi unha etapa bastante bonita na que fixen moi bons amigos, e ademais teño moitísimo cariño ao club, o San Miguel, que a día de hoxe pois sigo vendo o primeiro equipo que está en segunda. Ás veces cando non me coincide tal, pois achégome a Perucha para ver os partidos. Destacaba xa, non? Porque das o salto despois a Eureka, como é o tema? Xogabas xa Pois de medio mira, centro ou es que va. dianteiro, tanque? Dianteiro. Tanque, non. Non, tanque non. O primeiro ano dianteiro. Fixen bastantes goles, ademais. Claro. Fixen 24 goles no San Miguel Acordaste? a primeira tempada. Joder. E xogaba fútbol sala no colegio Ángel de la Guarda, que era o colegio que iba. Enfrentámonos o que actualmente é un dos coordinadores do que era a Eureka, que é a Escola Deportiva Valmiñor, que é Alex Villar. Enfrentámonos ao colexio estudio, e pasámolos por enriba, que era o mellor equipo de fútbol sala, era o colexio estudio sempre. E pasamos por enriba, tíamos unha rapaza que se chama Ángela, que xogou no Rayo Vallecano e demais, que estaba na miña clase. Estábamos eu e ela, que éramos Dando clases. os mellores da clase, non con toda a humildade do mundo, digo, Sí, pero sí a que ver. marcamos diferenza. E bueno, Alex Villar fijouse en nós, e ao final acabamos pois xogando en Eureka. No Eureka. En Eureka, que pasas creo que 7 temporadas, non? 7 E bueno, temporadas, sí. compartes vestuario ali con xogadores Sí. moi top, non? Sí, a verdade é que, bueno, en Eureka actualmente siguen saindo xogadores importantes. É unha escola que leva facendo as cousas ben moitísimo tempo, na que eu fun adestrador un ano, fai uns cantos anos, dun cadete, do cadete C.
xogador 7 tempadas moi bonitas porque vivín sustos cambios, pois o campo era de erva natural e xusto cando cheguei eu fixeron de erva sintética, tan solo xogábamos os empleados do que era Caixa Nova. Xusto ano que entro eu deixan que entremos xogadores que non somos fillos de empleados. Curioso eso. Sí, Non sabía. sí. Bueno, atopeime cun grupo humano. De aí, o meu grupo de amigos, meus mellores amigos saen de Eureka. Estaba Tiago Alcántara entre eles? Entre eles, sí. Con Tiago tiña moi boa relación, agora non teño tanta, pero sí que, bueno, levolle 2 anos, pero na etapa de cadete, el era infantil, subiron a xogar a fase de ascenso contra un escándalo. Contra o Colexio Hogar no campo de terra, e bueno, tirando sombreiros, canos, Que espectáculo. un auténtico escándalo. Buah. Un auténtico escándalo. Algún xogador así máis? Nós temos apuntado aquí a Pedro Vázquez ou Diego Sí. Mariño. Non sei ti que recordes se algún xogador así interesante. Bueno, Rodrigo, o que foi dianteiro do Valencia, do Leeds United. Tamén lle sacas un par de anos. Primo de Tiago. Sí, primo de Tiago. Estaba Rafiña tamén, xogando de porteiro ao principio, despois de xogador. Joder. Bueno, pasaron moitos xogadores. Contra Santi Comesaña non xoguei nin coincidín, pero sí que xogamos un partido de antigos xogadores contra os juvenís, que estaba, bueno, Antón Escobar, Santi Comesaña e outros moitos. Non quero nombrar moito porque hai máis xente, pero claro. pero sí que, bueno, xa demostraban o nivel que tiñan. A verdade é que sempre saen xogadores de aí, fruto do bo traballo. E, bueno, eu encantado de haber participado e de haber estado 7 anos aí. Moi feliz desa etapa porque foi das mellores etapas, a verdade, de categorías inferiores. Sí que me arrepento un pouco das oportunidades que tiven e que non aproveitei. Celta, bueno, 5 ou 6 anos, Villarreal tamén, que aí é a etapa na que coñezo a Diego Mariño, que viaxamos juntos a facer a semana de probas e, bueno, o segundo día xa nos dixeron que nos querían ambos os dous, pero... Por que non, Antón? Bueno, 15 anos, a verdade é que o segundo día que estiven ali notábame como moi fora da zona de confort, como era unha sensación rara. Eu chamei ao meu pai e dixenlle isto creo que non é para min. Unha sensación de vivir na residencia moi encerrado e non tiven tampouco, bueno, esa boa sensación, pero sí que pasou a semana e conforme avanzaba a semana sí que sentíme mellor, non? Pero cheguei a Vigo de volta e na miña casa non pensaban no fútbol, pensaban en que fose estudante serio e non pensaban que podía chegar, non? O sea, non pensabas en fútbol profesional? Nada, 15 anos, disfrutaba na zona de confort cos meus amigos en Eureka, bueno, cheguei a Alex Villar e lle dixen non vou a ir. El quedouse, bueno, así como, bueno, sorprendido. Pois se non queres ir, pois nada. Nin quedas Celta, aquí encantados. Claro, polo que dis, claro, non vas a Villarreal porque estaba mellor moi lonxe, fora da zona de confort, Sí. pero mellor o Celta, literalmente queda ao lado da casa, tiveches a opción, por Sí. que o Celta non? Pero o Celta era unha complicación para os meus pais, non? Claro. Antes o Celta non tiña o servicio de autobuses como tal, era unha complicación subir a Madroa. É verdade que Javier Mate ofreceuse, que era o director de canteira, ofreceuse a poñerme pois desplazamento, vindo alguén a recollerme a casa ou da forma que fose, pero daquela pois, o Celta como que o primeiro equipo, eu son celtista dende pequeno, pero como que as categorías inferiores o equipo que me enfrentaba sempre do Celta, pois como que había xente que non me caía moi ben e tiña aí un pouco de... Podemos dar nomes? De manía. Os nomes non me acordo, la verdade. Fai moitos anos. Claro, aparte competindo sempre contra eles, imagino que... Había xente, bueno, había os típicos piques e demais. E bueno, e despois, conforme avanzou de categorías, pois sí que me ves que, bueno, que igual non tomache a mellor decisión. Bueno, vas a Areosa despois, non? Último ano Sí, de último xuveniles. ano Areosa, coa mala sorte de que no último partido descende co Celta. Un partido que, bueno, o Celta xa non se xogaba creo que nada, e o Areosa perde 0-3 no campo de Coia. Claro, ficho, o Areosa quíxome uns anos antes en División de Honor, non sei por que non me enterei, non fun. Senón non descendían, Senón non descendía. Xusto o ano que ficho, pois Nacional, e non acadamos ese ascenso no último ano de xuvenís. E os últimos meses, pois,
os que máis ou menos destacamos fomos a adestrar co Coruso os últimos 2 meses de tempada, e aí é onde surde, bueno, pois a iniciativa de poder acadar no Coruso o primeiro año senior. O primeiro ano sério, que é a temporada 2008-2009, me parece, Sí, non? sí. É o teu debut en terceira división. Sí. Como Sí, recordas? Como recordas aqueles primeiros partidos? Había moita diferencia que a terceira hoxe? Ese cambio. Sí, sí que había moitísima diferencia. Esa terceira era unha terceira de nivel, de moitísimo nivel. Quizáis máis parecida a segunda ref de agora. Sí, máis parecía non, como a segunda ref de agora, pero solo en Galicia, claro. Moitísimo nivel, recordo moitísimo nivel, recordo vivir os primeiros partidos con moitísimo nerviosismo. Tamén recordo, bueno, a experiencia con Javier Maté, que dende aquí pois quero agradecerlle moito. Durante toda a miña carreira estivo aí presente, de maneira moi importante, con consellos, como adestrador, con mucha paciencia tamén, con un trato moi cercano de moitísimo cariño, que a día de hoxe, bueno, esta tempada non, pero aí atrás, pois, algunha vez nos juntamos para sair en bici. E a verdade é que sí que foi, bueno, pois, un ano moi bonito, con moitísimas experiencias positivas, porque daquelas un rapaz de 18, 19 anos que chegaba un equipo como Coruso, que tiña moitísima importancia en terceira, era dos equipos top, que solían xogar fase de ascenso. De feito, o ano que chego eu, o ano anterior xogan contra o Alcira, que perden no Bao, eu estive vivindo o partido en directo, non? Foi unha fase de ascenso con Giovanella no campo, bueno, precioso. Ita, o actual adestrador do Valladares, como capitán o mítico Antúnez, bueno, claro, sí. Moitísimos excompañeiros que dende aquí, pois, lles quero dar as gracias tamén, porque foi unha tempada dura. Quedamos, creo que sétimos, pero pasamos creo que 11 xornadas sin gañar. Joder. Moitas derrotas en esas 11 xornadas, parecía que pois nos había mirado un tuerzo, sí. Non? Os veteranos coidáronche ben, entón, quero dicir, sí, pero antes era diferente, non? Sí, pero era diferente, Claro, como era máis chega chaval aquí, sí. O respeto, sí, o respeto era máximo, agora non hai o mesmo respeto, non? Bueno, falaremos despois do Gran Peña actual, non sei se te respetan a ti, supoño que sí, moito. Sí. Pero Aquí teño a sorte de que me respetan moitísimo, pero antes era distinto. Os veteranos os mirabas con admiración, con moitísimo respeto, se cruzabas unha palabra máis alta que outra, pois a túa intención despois era de, bueno, botarte un pouco atrás. Claro. Sí que é verdade que eu, bueno, pois algunha discusión tive con algún compañeiro, David Campos, por exemplo, que foi delegado despois, bueno, lle teño bastante cariño tamén, pero sí que discutíamos moito no campo. Pero ao final xoguei moitísimo, era raro que un rapaz tan novo pois xogase nesa terceira. Disfrutei moitísimo da tempada, acabei xogando de central e medio centro, sobre todo medio centro. Metín o meu primeiro gol contra o Ourense no último partido de Liga. No Couto. No Couto, un gol bonito ademais. Non atopei o vídeo. Molaba tela. Sí. Sí. Non atopei o vídeo. Mira que busquei ese gol moitas veces. Recordo que estaba en YouTube, pero agora non atopo. E bueno, esa tempada acaba pois ca chamada do Racing de Ferrol. Sí. Chamou algún equipo máis, recordas? Porque se te chama o Racing pa segunda B, ou tivechelo claro, pum, Racing. A única nova que tiven foi a do Racing de Ferrol, o sea que pero tampouco hubo moito que pensar, non? Non houve que pensar, 3 anos de contrato, contrato para a segunda e para a segunda B. Bueno, a única mala nova que descendimos quedou nulo o contrato, claro, que descendimos a terceira, quedou nulo o contrato. Unha tempada moi difícil, cun equipo de auténtico luxo, sí. Con moitos xogadores, coa destitución a primeira destitución que vivín como futbolista, claro. Semiprofesional, profesional, que foron os Veiga e entrou Luisito, e con Luisito tiven a mala sorte de que comecei a xogar de titular, con o primeiro partido, boísimo partido contra o Eibar, que quedamos cun menos, empatamos na Malata un partido a heroica, e collín amigdalitis. Estiven 15 días encamado, jodido, moi jodido. Baixaches peso, tal. Baixei peso, os músculos atrofiados. E volvín cunha moi mala sensación e custoume moitísimo
volver a entrar no equipo. O equipo, bueno, acaba descendendo bueno, daquelas Isidro Silveira, que era o presidente, que tamén tratoume como se fose o seu fillo. Pois díxome que, bueno, que era mellor que non seguise porque iba a ter ofertas mellores, non? Se verán as amígdalas cunha cuchariña foron pa casa. E dende aí, pois, maravilla, a verdade, maravilla. Se van lastrando a túa carreira, amigos. Podémoslo decir. Sí. Bueno, voltei ao Coruso, dúas tempadas con Josiño Abalde, xa ascendido ao Coruso. En segunda B, xa ascendido a segunda B. Dúas tempadas importantes xogando en moitísimas posicións, medio centro, central, carrileiro dereito, carrileiro izquierdo. Bueno, polivalencia pura, Polivalencia pura. Joder. Recordo a chamada nesa segunda tempada do Celta en inverno, que eu a vira con vos ollos, o Celta B, que estaba na mesma categoría que o Coruso. E o primeiro equipo estaba en segunda. Pero Gustavo, bueno, curtou as miñas esperanzas de raíz. Non deixou sair, bueno, ao final de tempada o Celta B descende e eu ficho polo Celta B. Dache igual que descenda. Sí, terceira, sí, porque era, bueno, tes sempre a esperanza de que tes o primeiro equipo aí, porque non vivir unha experiencia, aínda que sexa un adestramento, non? Vivíchela, non? Viviches bastante ese adestramento, Santón? Vivina, sí, durante 7 meses asiduamente, as primeiras semanas menos e algún día, pero a partir do segundo mes creo que todos os días, excepto os sábados ou os venres, depende de cando xogase o filial, que baixaba un día a adestrar co filial e a convocado co filial. Que era con Paco Herrera, non? Paco Herrera, sí, fue un convocado en casa contra o Mallorca, con mala sorte que perdíamos 0-1 e non tiña moito sentido meterme no campo. En San Mamés, no antigo San Mamés contra o Athletic, tamén perdíamos 1-0. Os dous partidos saltei a quentar. Eso foi en primeira? Sí, en primeira división. Saltei a quentar co mítico Fernando Llorente, que sacábame 3 cabezas e eu dicía, bueno, se teño que sair de central contra este tipo... Ademais na catedral, que... Sí, na catedral histórica. Pero xogabas de central nese momento? Poñente no primeiro equipo, sí. Acabaron poñéndome de lateral, pero recordo perfectamente chegar ao campo, todo traseado, tal, coa corbata, mal posta, e subir as escaleiras da catedral de San Mamés con Mario Bermejo, e a min non era capaz de controlar as pernas. Temblábame as pernas. Dime, que? Estás nervioso? Ao recordarlo non che poñen os pelos. Sí, que se por dentro, están por dentro, os pelos están por dentro. Pero sí que se me pon. Sí, porque era o meu soño, o sea, ao final eres celtista de pequeno e a sensación de vivilo co primeiro equipo é impresionante. Anécdotas desa época, bueno, síguenos contando, tío. Moitísimas. A ver, Borja Oubiña era un dos meus ídolos máis cercanos. Despois teño xogadores, bueno, Del Piero, Maldini, máis Xabi Alonso, bueno, moitísimos, pero vivir con Borja Oubiña unha tempada de cerca, con Iago Aspas, Hugo Mayo, que tamén estaba, a verdade que foi todo un sono, non? Ademais o desa mesma quinta, non? Hugo... Sí, Hugo é máis novo, máis novo un ano, creo. E Aspas tamén? Aspas ten un máis, ou dous ou tres máis. Do 86 ou 87, non? Por aí debe ser. E es do 89? Sí, 89, sí. Pero foi, bueno, unha experiencia brutal. Acórdome con Paco de falar moitas cousas de aprendizaxe, pois, por exemplo, de defender coas mans os rivales, non? Que defendías así, pero non metías a man aí para frenar. Cando me puso de lateral a primeira vez, tocoume Michael Crondelli, que claro... sí, Crondelli no Celta. Debutaches nun derbi? Debutei... Quen? Eu? O sea... A primeira cando te puxeron de lateral, quero dicir. De lateral foi contra o Lugo nun amistoso, en Balaídos. Amigo. Contra o Lugo que estaba en segunda. E contra o Ourense tamén xogamos outro amistoso, que tamén xoguei de lateral. Os dous partidos con asistencia, teño que dicilo. Joder. Creo que máis partidos co primeiro equipo non tiven. Despois fun convocado con Abel Resino a Valladolid, o día do 4%. Que debutou Rubén Blanco na portería. Recórdome perfectamente, estivo bueno, Javi Varas rompese a clavícula. Partido agónico, sí. Rubén Blanco está 6 minutos poñéndose tranquilamente as espinilleiras, tal, as medias, tal. El tan tranquilo, eu nervioso, el tranquilísimo, tal, sae ao campo e fai o que ten que facer, un espectáculo. A verdade que é un espectáculo. Joder.
E despois deso, pois non hai máis. Segunda tempada co filial en segunda B, ascendimos. Ese equipo, O ascenso con Pichi Lucas impresionante. A miña mellor tempada grupal, de emocións e de todo. Era un equipazo. Sí, equipazo en terceira, quedamos segundos ou terceiros, estaba o Racing de Ferrol, o Pontevedra, É que vaya equipo. Non sei se o Compos, A o Compos tamén. O Racing de Ferrol que Arrasou, Manu arrasou. Barreiro. Tiña un equipazo. Increíble, Diego Pablo Peláez, Rey, José Dani Lu, Rodríguez, o que está no Dani Mallorca, Rodríguez, está. buah, auténtico equipazo. Esa terceira, Unha locura. E vos ainda así facedes boa temporada e Sí, ascendedes de... ascendemos co Arenas de Guecho, ali en Guecho. E Pero xogades sería un partido jodido tamén, supoño. Sí, marcou Santimina, Levi, creo que marcaron. Madinda. Sí, que acabamos 2-2, creo que 2-2 e na casa 0-0. Pero pasamos por, non sei se estaba o Golaveras ou gañamos 1-0 na casa, non me acordo. A verdade, pero sí un partido 0-0 e 2-2, creo. Un partido terrible, campo sintético, a grada apretando moitísimo. Acabamos emocionados ali, Pichi chorando, medio chorando tamén, bueno, Claro. a épica. Como era ese vestiario? Ese vestiario era brutal. Para min a mella gestor de grupo Pichi creo que o mellor que tiven como adestrador a nivel de gestión de grupo impresionante. Cun carisma, cun bo facer. Todos os sábados xogábamos un partido reducido de 11 contra 11 no que xogámonos uns pinchos despois de adestrar. O sea, os sábados íamos a comer raxo con patatas, empanadilla, empanada, bueno, de todo. Non había dietista. Nutricionista. Non había. Nos pesaban, pero estábamos como plumas. Claro. E recordo perfectamente que xusto ascendemos, o día que ascendemos, Toni Otero, que era o director de canteira, ten que parar o autobús ás 12 da noite, ás 12 menos 10 da noite exactamente, porque o día seguinte tiñamos a vinculación de contrato coa tempada seguinte. Entón, claro, quedaríamos renovados moitos co primeiro equipo e moitos co filial. Entón, tivemos que firmar a renuncia ao contrato o propio día que ascendemos a segunda B. Increíble, esa anécdota queda pa historia. Totalmente. Despois en segunda B, bueno, xa outra vez outro equipazo. Sí. E estos veteranos xa, porque hai Sí, no segunda tes 24 anos, pode ser? Sí, 24 anos, esa tempada foi dura, foi difícil. Eso que chegan, bueno, claro, unha categoría superior, máis complicado, pero chega xente que temos aquí apuntado, Borja Iglesias, David Costas, Borja Fernández, brutal, Pache, sí, Tiago Pino. sí. Algúnha anecdotiña así curiosa ou graciosa que teñas, Antón, desa época? Pois mira, que con Yelko, que agora teño moitísimo cariño, nesa época quería matalo, a verdade. Sí. Sí, porque, como compañeiro. Subiron moitísimos con David de Dios como adestrador e fixeron unha criba importante, quedamos moi poucos do equipo de ascenso, a verdade. Comezamos a tempada, bueno, increíble, os primeiros 4 partidos íbamos primeiros, tal, non sei que, ata que perdemos un partido en Zamora, creo que 6-1 e a partir de aí Pa baixo. costa abaixo, sí. E houve complicacións porque, bueno, a distancia de idade, había xogadores que viñan do juvenil con certos beneficios que naquelas, pois, os que estábamos do ano anterior, pois, consideramos que eran injustas. Si que, bueno, pois, producirse moitas reunións, moitos momentos tensos e incómodos. Claro, eu era uns dos capitáns. Había algún que me tiña manía dos pais, dos xogadores, dos rapaces, porque creía que non estaba facendo ben, pero realmente creíamos que estábamos facendo ben as cousas, porque o que queríamos era a igualdade en todos os xogadores, non? Foi unha tempada fea que acabamos con descenso, pero recuperouse a plaza administrativamente. Polo Club Deportivo. Sí, correcto, correcto. Entón, decides marchar a Burgos. O motivo é principalmente non te sintes cómodo. É que falábamos antes de empezar o do representante. Non sei se ti tiñas miras ao primeiro equipo. Era complicado, non? A situación. A ver, claro, es que ese segundo ano chega Luis Enrique ao primeiro equipo. Eu tiña os 24 anos, cumplíamos en agosto. Cando comeza a pretempada ao primeiro equipo eu tiña 23, pero non acheiro. Non acheirei. Entón, bueno, a sensación de que, bueno, estás vivindo o ano anterior 7 meses co primeiro equipo, vas convocado e demais, e de repente o seguinte ano, pois Nada. Entón, como que unha sensación de, bueno, de decir, bueno, pois igual non estou no sitio correcto, non? Entón,
buscamos unha saída tamén o Celta non quiso renovarnos, non? É verdade que comigo a sensación era de que sí que podía botar un ano máis no filial, pero con 25 anos tampouco tiña moito sentido. E ao final, pois, bueno, dentro das posibles opcións que tiña, surdiu a de Burgos, que era club histórico, preto de Madrid, con moitas miras de que se achegue moita xente a ver o Burgos, de que teñas moita visibilidade aí. Bueno, o adestrador Fede Castaños era moi amigo de Javier Mate. Amigo. E bueno, foi moi fácil. Aí non houve falta o representante. O representante, a verdade que tiven, pois non foi a mellor experiencia que tiven co representante. Bueno, sí que axudoume en algo, pero tampouco bueno, por algo lle pagabas. Sí. Pero ti fuches ao Burgos porque quixaches ti, non? Sí, porque quixen eu. O representante non foi... Por Fede, por o adestrador. Coa mala sorte de que os chega decembro e botan a Fede. Ou un pouco antes. E chega Arconada. O irmán Arconada. O irmán. O irmán do mítico porteiro. E claro, Arconada non me coñecía, xa con Fede os últimos partidos fun suplente porque, bueno, eu era un xogador máis técnico que físico daquela, as disputas e tal, pois igual non as facía como ali esperaban, volveuse un equipo super físico, con Oque, que era un xogador, non sei, bueno, africano, moi forte, con Beñat, alemán tamén, un xogador de 1,90, forte, físico. Eu xogaba 10 minutos, 5 minutos con Arconada, xa non, bueno, houve un partido que calentei e non xoguei nada, tal, ata que, bueno, chamame Michel Alonso en decembro, pero aí o club non me deixaba sair. Entón, bueno, pois seguimos en xaneiro, volvo a Burgos despois da etapa de descanso de Navidad e claro, pois que pasou que en xaneiro pois sigo sin xogar. Entón achegome a Arconada e lle digo, bueno, cal é a miña situación no club? Díxome que non, bueno, que díxolle o director deportivo que tiña que sair, non? Pero o director deportivo xa levaba unhas cantas discusións comigo, non discusións, pero sí conversacións raras, un pouco bueno. E ao final saio de Burgos, vou convocado contra Oviedo, e chámame un compañeiro que se podo pasar a buscalo, que non ia convocado, pero que ao final sí que entra na convocatoria. Eran 16 convocados daquela. E digo, ostras, pois o que queda fora son eu, saberás. Chego ao campo, colleme Arconada, antes do tal, e dime, Antón, tes 5 días para buscar equipo, xa sabes cal é a situación, aquí non vas a contar con minutos, así que, bueno. E bueno, me chama Michel Oluns e me di, mira, aquí seguimos queréndote, así que... Segunda vez, Somozas fixera na primeira volta 18 ou 19 puntos, e ficharon Mar Martínez, que está no Granada, en segunda, un xogador de banda que é de Valencia, e eu. Bueno, para arriba. Fixemos 35 puntos, quedamos décimos, se non me equivoco, unha auténtica segunda volta de escándalo, e a verdade é que Somozas é un dos meus puntos e aparte no fútbol, porque creo que serviume, o de Burgos serviume para espabilar, non? Para decir, bueno, aquí están pasando cousas que non están saindo como esperas, e tes que dar un paso adiante, non? En Somozas tiven a oportunidade de dalo, agradecido a Michel pola oportunidade, brutal o que vivín ali. Somozas é un auténtico escándalo de clube. Vivías en Ferrol, Antón? Sí, vivía en Ferrol, en todos os niveles. Xa coñecía Ferrol, vivira un ano. A verdade é que Ferrol é a miña segunda cidade, bueno, teño o meu fillo ten medio sangue de Ferrol, así que, bueno, pero bueno, experiencia brutal, e renovo co Somozas con Stili como novo adestrador, que tamén brutal. Octavos quedamos, unha tempada impresionante. Compañeiros míticos, Leuco, Pablo Dantas, Mario Barco, Joseba Beitia, Ever Pena anda por aí tamén. Añón, Ever Pena foi o ano anterior. Sí. Había nivel, o Somozas desde que ti chegas a parte era un equipo que viña desde abaixo, non? Sí. Non era nada, imagino que moita diferencia co Somozas hoxe en día. Sí, a primeira tempada histórica en segunda B foi a que cheguei eu en xaneiro, non? E a segunda foi a de Stili. Brutal, Juan Rodríguez que está no Lugo agora, bueno,
un auténtico equipazo, a verdade, que E deixas pegada ali, porque son 2 tempadas. Sí, son 2 tempada e media, pero... tempada e media, sí, que pero deixo, deixas pegada, bueno, joder. de feito, fai pouco xogamos co Somozas, e, bueno, teño un cariño a Esteban, a todos, a todo o que rodea o club, fai pouco tamén fun a ver a Kevin Vázquez a Gijón, e parei a facer unha visita, coa mala sorte que non só estaba María, a de limpieza, pero estive ali falando con ela. Mira. Pero sí que é un club que teño nun pedestal, a verdade, que dos que máis cariño lles teño. Pero despois chega o regreso ao Coruxo. Como se dá esa situación? Por que decides volver ao Coruxo? Bueno, boteime novia, que foi despois a miña muller, e agora, pois, por desgracia da vida, pois, estou divorciado. Pero boteime novia, que era de Ferrol, pero falábamos de ir a Coruña a vivir ou a Vigo, e claro, surdiu a oportunidade de voltar ao Coruxo pola chamada de Rafa Sáez. O Depor non... O Depor estivo cerca fai uns anos, pero non Cando estaba na época segunda B, pode ser? Sí, estaba Michel Alonso por aí na dirección deportiva, se non me equivoco, ou xa non estaba, non sei. Pero sí que surdiu aí un interese que non chegou a producirse como tal, pero... A pesar de ser celtista... A pesar de ser celtista. Eu creo que eso tirou para atrás un pouco. Sí. Pero bueno, que sí. Voltei a Coruxo por Rafa Sáez, e botei 7 anos aí, bueno, a etapa máis larga nun club. Lenda. Sí. Lenda. Pódese decir. Lenda, sí, ainda que, bueno... a saída foi como foi, pero falamos da saída. Pero claro, antes tamén foron unha saída un pouco polémica, por decirlo así, pero foron 7 anos tamén. Sí, 7 anos moi bonitos. Que aparte fuches crecendo ti tamén como futbolista, da man un pouco do equipo, non? Que se foi asentando na categoría, foi xogando fases de ascenso. Vivín de todo, un play out, correcto. Con gol en Mérida no minuto 3, marquei, equivocouse un central, un pase atrás o porteiro, eu lín a xogada moi ben e gol. E despois marcou Silva foi 2-2 e 0-0 na casa. Bueno, polo golaveras fora da casa, pois pasamos nós. Como no ascenso co Celta. Salvámonos, sí. De 0-0 igualiño, sí. Despois vivín un playoff tamén contra o Peña Deportiva, bueno, dunha maneira... Bueno, algo injusta o desplazamento, campo aquel pequeno... Un pouco atraco tamén, expulsaron aí... Silva, xusto, non? Sí, foi un pouco atraco. No, a Yusef. E ademais tiñan a ventaxa, a Yusef. Tiñan a ventaxa de que o empate valíalles. Entón, nos... Correcto, é verdad. Seramos ocasión, non as metimos, eles na prórroga, cando estamos volcados, meteron o primeiro e acabaron metendo o segundo. Bueno, unha etapa moi bonita, excepto os 2 últimos anos que foron moi duros a nivel personal, sobre todo polo que vivín dentro do clube. Bueno, xeraronse aí un momento de dudas comigo que eu as notaba porque é un club moi pequeno no que te enteras de todo. A raíz dun director deportivo que entrou no club, bueno, hubo un pouco de controversia. Bueno, ese ano botan a Gonzalo, chegan os Montes, meternos nese playoff que acabamos de falar. Acaba sendo unha tempada impresionante. Ese último ano eu tiña a sensación de que tiña que sair. Tive unha oferta do Talavera, se non me equivoco, importante, pero estaba casado, miña muller non se plantexaba sair de Vigo. Eu, bueno, pois tampouco, bueno, ao final que quería facer vida en familia. Sí. Deciden quedarme. Talavera en primeira ref, pode ser? Non sei. Porque cando fichan a Renan Zanelli ou así, ou é ese posterior? O ano anterior. Igual foi ese ano anterior, quizáis foi ese ano anterior. E bueno, o último ano foi unha auténtica locura, coas seleccións, co nacemento do meu fillo, a nivel deportivo non ían ben as cousas, bueno, creo que, bueno, entre comillas, houve un pouco de cacería no meu entorno, sobre todo contra min, no clube, bueno, ao final... a final de tempada xa sabía, bueno, en Xaneiro xa sabía que íanme votar, eu tampouco quería seguir polo que estaba vivindo, e tiña claro que había que sair do club. Quizáis foi tarde a saída, quizáis tiña que sair antes, digo con todo respeto e cariño ao Coruxo, que o club o que máis cariño lle teño, no que vivín maiores experiencias, no que teño amigos, no que, bueno, fui un coordinador das categorías base, fui un adestrador das categorías inferiores.
Bueno, é o club, se pode decir, da miña vida. Son celtista, pero o Coruso é o club que marca un pouco a miña carreira, non? E sí que é certo, bueno, que a saída producese unha forma fea, que, bueno, que o cariño recibino igual, non públicamente, pero sí por redes sociais e por mensaxes privados, toda a xente que está no club, salvo 3 persoas que, bueno, que decidiron non escribirme, que non lles guardo rencor ningún, eles sabrán o que fan, pero, bueno, eu falso non son, eu escribinlle igual a esa xente, e a relación con Gustavo foi mala. De feito, bueno, tivemos despois temas, entre comillas, judiciais que non chegaron a ir aos juzgados, pero sí que arranxouse todo de maneira satisfactoria, e, bueno, dende aquí, pois, agora, un seguidor, non vou ao campo, porque non quero vivir máis experiencias con xente que non quere ter mediante, tampouco quero serarlle problemas a ninguén, pero sí que algún día chegarei meu ao, porque sinto que a miña casa de sempre, e aparte, bueno, a historia, hai cousas que non se poden borrar, non, na historia, e aí están os resultados, os minutos xogados, os partidos xogados, incombustible. O cariño tamén da xente, o cariño da xente, que, bueno, pero sí que vivín situacións moi incómodas, incluso hai xente que a día de hoxe cruzase conmigo, e, bueno, parece que custalle un pouco pararse a falar por si o ven falando comigo, e son cousas que se seran porque con mentiras que hubo dentro, pero volvo a decir, eu a conciencia, gracias a Deus, pois sigo dormindo coa conciencia tranquila e disfrutando moito do que fago, e teñolle moitísimo cariño ao club, a moitísima xente que hai dentro do club, e espero que o club lle vaya ben, porque o club está por encima de, como se di, dos que mandan nel, dos presidentes, das persoas que están dentro. O club é a historia, e por enriba de todo eso están as persoas tamén. E outra cousa que te queríamos preguntar desto do Coruxo, porque fora moi sonado, que foi unha pena o ano do Covid. Sí. Ibades, o sea, eso era un ano que o Coruxo tiña moi boa pinta. O mellor ano, sí. E suspéndese o Covid despois de 28 partidos xogados, co Coruxo quinto clasificado, 4 puntos do playoff a segunda división, que aínda era a segunda vez. Claro. Pero es que foi, o sea, como vivistes isto? Porque foi, joder, imagino que sería un pau grande, porque o equipo estaba ben. De feito, saímos nas noticias falando, bueno, desa etapa, porque, bueno, moitas conversacións coa Federación, tal, porque aí falábase de que, bueno, os 4 clasificados, pero claro, quedaban 10 xornadas por disputar. Claro, aí estamos falando de que xa se xogou a mitade da liga, entón, bueno, a Federación ao final, dende a distancia, se miras atrás, pois dis, bueno, pois igual foi o máis, é complicado. É complicado, non? O máis xusto quizáis sería o que pasou, non? Sí. Pero sí que é certo que, bueno, que eses 10 partidos marcaban un pouco o que podía pasar, non? Nos quedaban uns 10 partidos que en teoría eran máis asequibles do que xa pasáramos, os equipos potentes xa xogáramos os partidos contra eles, e claro, creo que o cuarto, que era o Peña Deportiva, se non me equivoco, ainda tiñamos que ir a xogar contra eles ali, non? Entón, claro, estábamos aí cunha sensación brutal dentro do equipo de que podíamos chegar ao playoff perfectamente, cunha tempada que creo que foi a mellor a nivel personal e a nivel deportivo e colectivo no Coruso, no? Con Michel Alonso de adestrador, que creo que ese ano xogamos contra o Málaga e o ano anterior contra o Mirandés, o auténtico robo na Copa que quedamos 4-5, pero foron experiencias brutais, xogar contra un segunda en Copa, a sensación de tamén na Copa Federación, o que fixemos na Copa Federación, que conseguimos o título tamén, bueno, o título non, conseguimos a clasificación á Copa do Rei, o título non chegamos a conseguilo porque perdimos co Tudelano ali, a final. Pero si foi a mellor tempada no Coruso con Michel de adestrador, a segunda tempada con Michel, tamén un adestrador que marca un pouco a miña historia como futbolista, e que despois coincidín no Compos con el, e bueno, espectacular esa tempada, coa pena do puñetero Covid. Xa. É que ainda por enriba despois o equipo hai esa reestruturación, e por enriba non só eso, que poderías estar optando a segunda división, senón que
acabades en segunda ref, en plan. Marca totalmente un antes e un despois no. Acaban en segunda no ref clube. porque vos salvastes, non? Porque ainda podían caer a terceira. Podía caer a terceira división. Sí, tivemos a segunda fase desa liga tan rara, atípica vivida, quedamos primeiros. Entón, pois, quedamos na segunda ref, pero sí que ese ano sí que o considero moi injusto, no? Os métodos que fixeron e a forma que fixeron unha liga tan curta, unha auténtica locura, comezamos moi mal, bueno, un desastre, é que aí cruzabas o equipo dous ou tres días, dous ou tres partidos malos, a melloría. Sí. O que nos pasou foi iso, que comezamos moi mal, comezas a meterte abaixo e ao final non saes, non? Unha sensación de, cuidado que tes o cu apertado, non? Que chega, se non chega a vitoria pronto, pois vas camiño da terceira. E ao final, bueno, salvámonos e despois, bueno, pois queda a reestructuración nova, que bueno, está un pouco mellor, creo que a primeira ref é super exitosa e bonita. Gustache máis agora o modelo que antes? Non, porque perdeu un pouco de esencia, non? A ver, sí que a primeira ref encántame, pero a segunda ref perdeu moitísimo nivel. Vai ao meu punto de vista, non? A terceira xa non digamos, non? Creo que a terceira é un nivel máis parecido á preferente antiga, que había máis nivel que unha terceira como tal, non? A verdade é que é a quinta categoría. A primeira ref vexo con envexa, non envexa sana, non? Porque a maior parte dos xogadores que están nos equipos pois xoguei contra eles e moitas veces pasamos no equipo no que estaba pasamos por enriba, pero bueno, coa miña idade, coa situación actual despois da lesión, pois a verdade é que esa categoría non a vou tocar, por desgraza, pero bueno, si toquei a segunda B antiga que moitos anos. E bueno, disfrutei moito do que fixen, eu sempre digo o mesmo, non puiden chegar á cima a debutar co primeiro equipo do Celta, toda esa fase vivina con moito orgullo, con moita emoción, con moita felicidade. Non cheguei, foi un pequeno pau no camiño, pero o que fixen no fútbol fíxome absolutamente feliz. Sí que teño a espiña clavada de non sair de España, por exemplo, que tiven algunha oportunidade, a India, Maldivas, con Óscar Bruzon de adestrador. Joder, ali vas a vivir como Dios. En ambos os dous equipos, se miro a trayectoria agora, pois digo, bueno, pois se me hubiese subido o tren, igual estaba con él a día de hoxe vivindo unha auténtica barbaridade, non? Como está sendo campeón de todo por ali. Pero esa espiña clavada xa non a podo sacar, sigo disfrutando do que fago, bueno, a miña trayectoria está aí, puido ser mellor, pero tamén puido ser peor, a min fíxome moi feliz, coñecín a moitísima xente, a meus amigos a día de hoxe, vivín moitísimas experiencias e creo que a miña vida está ligada ao fútbol como tal, espero que siga ligada porque encántame. Vivino con moita emoción todo, non me arrepento de... Non é unha vida tampouco de estar na élite en primeira división moitos anos, pero ao final é unha vida de futbolista que nos dera calquera. É que segunda vez máis xusto de máis antes era como tamén prácticamente fútbol profesional, quero dicir, non? Sí, era chamada semiprofesional porque as condicións, bueno, realmente faz vida de futbolista profesional, o sea, o único que cambia é que non cobras millóns de euros, pero bueno, pero podías vivir perfectamente de eso. Sí, eu bueno, a día de hoxe xa non, porque hoxe en terceira pois non, pero andas a mil movidas agora. Sí, ando a mil movidas, pero sí que vivín toda a miña vida, o meu sueldo era do fútbol. E hai algunha cousa, porque dicías ti que, bueno, lamentabas así algunha oportunidade perdida, pero hai algunha que digas ti, joder, desto sí que me arrepinto desto, de non facelo, de non marchar aquel ano para este equipo, desto? Bueno, o tema de Talavera sí que me arrepinto moito, o ano de Talavera, e quizáis de non coller un representante na etapa esa de que no Coruso estaba ya xa non no Celta, sino no Coruso, despois esos 7 anos no Coruso, se tivese representante igual hai dúas tepadas que fago de lateral dereito que son a un nivel importante. Todo o equipo estivo a moi bo nivel, e houve xente que tivo oportunidades e eu non, e creo que aí a diferenza marca o representante que tiene. Eu non tive representante nesa época, me movía por min, se chamaban os clubs, ao final a Galicia chegan, claro que hai representantes e moita xente do fútbol chega, pero que estamos na esquiniña e tal, e
e a xente custalle un pouco vir a ver os partidos, non? Entón, A pesar de que hai bo nivel. sí, hai un nivel Moi brutal. bo nivel. Hai un nivel brutal. Está demostrado que hai moi bo nivel. Entón o tema de irte a Santiago, despois desta falábamos da saída do Coruxo, vaste a Santiago, chega, pénsalo moito, chega Michel Alonso e diche, oye, vente con nós pa aquí pa Santiago, que hai un bo proxecto, como foi o tema? Manel Menéndez. Manel. Manel Ah, primeiro. estaba Manel primeiro. Claro, primeiro Manel. É verdad. Tres adestradores, Manel, Michel e Antón Bermúi, Sí. actual adestrador do Sí, Compos. sí, sí. Bueno, o Compos nalgún ano xa quiso ficharme, pero non sei por que nunca chegamos a concretar si había oferta ou non. En abril contacto con Manu Castiñeira, que foi compañeiro meu en Ferrol, teño moi boa relación con el, e digolle que, bueno, que vou sair do Coruso e que me gustaríame xogar no Compos directamente. Bueno, ao principio vía moi lonxe, pero ao final en junio acordome perfectamente de que, bueno, mándame un día, Antón, mira, caeuse unha oportunidade tal, e, bueno, podo mandarche unha oferta tal. Os 2 días mándame a oferta, a verdade chorei de felicidade porque vivín o final da etapa en Coruso, que fíxome moitísimo dano, a miña separación coa miña muller, claro, tendo un fillo de camiño de 9 meses, bueno, 9 meses, de 9 meses, foi como unha sensación de firmar no Compos, foi unha sensación de alivio, de felicidade a vez, non? Foi como dicir, bueno, pois chégame unha boa noticia despois dun mal momento, non? A etapa no Compos foi unha tempada dura, pero recorda disfrutei cada día no Compos, disfrutei no moitísimo. O grupo do Compos, ademais, que sí, moitos amigos, sí, bueno, moitos amigos, e os que non os coñecía, pois fíxenos un que pasou por aquí como Borja, que un auténtico luso de persoa e de xogador. Antas, bueno, Casas, que xa coincidera con eles, Jordan, Samu, Araujo, non quero, Manu Barreiro, todos, sí, Soto, todos os xogadores. Aparte de ser un equipazo, ten pinta de ser un ambiente sano, boa xente. De que se lían. Hai fama de que é unha plantilla difícil. Non sei se os adestradores poderán dicir iso, non? Pero sí que é verdade que a nivel persoal, bueno, eu super agradecido, encantado de todo o que vivín. Bueno, tiña 25 partidos de renovación, xoguei 24, ata aí podo ler. Sí. Por certo, Hugo Matos, que tal? Problemático no vestiario? Non. Hugo Matos ten un nivel brutal, no momento que asente a cabeza, que el sabe que ten que asentala, pois será un xogador importante no mundo do fútbol porque as condicións as ten, non? Creo que diferencial na categoría. Creo que, bueno, este ano, por desgracia, está atravesando un momento de lesións e de dúbidas no equipo, pero no momento que asenta a cabeciña, creo que é xogador de outra categoría, e ademais teño unha relación brutal con el, un fenómeno. O ano pasado acribillaba a consellos e demais. Bueno, este ano pois non me ten aí rompendo a cabeza, pero seguro que algún do vestiario está axudando. Contestou a historia de que viñas, dixo, o gran Antón de Vicente, tal. Adiviñou que a pista esta que puxemos. Levámonos moi ben, teño moitísimo cariño. Chaval. O momento da lesión. Sí. Podes peor da temporada, non? Imagino, a nivel sí, tendón de Aquiles. Sí, tendón de Aquiles. Bueno, o día 10 o 5 de maio, o último partido contra o Rayo Cantabria, eu entro no minuto 52, xogo o partido tranquilamente, tal, bueno, perfecto. Claro, faltaba un partido para renovar, Oviedo, un partido na casa e Rayo Cantabria. Esos 3 partidos non seguí ningún titular despois de xogar contra o Coruso, contra o Pontevedra, e creo que ademais rendindo con bo nivel. Non me volvín a xogar titular. Claro, tiña 24 partidos, 25 de renovación, non hai renovación, xa houve conversacións co club, por no que sabía que pero isto é unha cousa xa que ia a darse esa situación. Bueno, o club o día 10 ofrécenos rescindir o contrato, pero eu tiña contrato ata xuño e dixenlle que non, que quería cobrar todo o contrato, que quería estar ata o último día no club, que creía que o meu rendemento, o meu comportamento habían sido como tal, non merecía outra cousa. Entón, bueno, o club dime que perfecto, que non hai problema en que me quede a adestrar,
xusto, bueno, o mércores 29 de maio danos as vacacións, era o último día de adestramento, o 28 martes xogando fútbol tenis, placa. Mal sorte. Sí, pégame un trallazo. Dios, miro para atrás pensando que me pegaron estos balonazos que te dan no semelo que te doen moitísimo. Digo un paso e xa me din conta de que Era telón de que era o tendón de Aquiles. Entón me sentei, saqueime a bota e dixenlle ao doutor: Doc, tendón al palco. E o palco foi. Nada, fíxome a proba, díxome que, bueno, que estaba roto e nada, tuve a sorte de que ás 11 da mañá lesioneime, ás 7 da tarde estaba entrando en quirófano. A noiva dun dos meus mellores amigos é traumatólogo e operoume ela pois no Cunqueiro. A sorte de que a operación foi perfecta, non tiven dor. E bueno, unha larga trayectoria de meses coa lesión. Que foron 7 meses. Sí, 7 meses ata o 28 de decembro, 7 meses. Aí xa estaba, bueno, adestrando co Gran Peña, facendo traballo de campo. Pero si 7 meses no que, sobre todo os 2 primeiros que non podes camiñar, non podes coller o coche porque era totalmente dependente. Claro, Vivía solo, tiven que ir á casa dos meus pais porque co pequeno non podía facer nada. Bueno, non podía nin coller unha bolsa, nin muletas e bota ortopédica e aí 2 meses, bueno, a sorte que meus pais viven nunha casa con xardín, con piscina e coincidiu coa época do verán e bueno, maravilla. O sea, sí, para recuperar ali. Servíame o plato na mesa e o desayuno. Era sempre escoitamos por aí que teu pai, por exemplo, foi unha persoa que te axudou moito sempre no mundo do fútbol. Sí, sí, meu pai axudoume, primeiro de todo axudoume moito porque nunca se meteu en nada. E iso é algo que creo que parece fácil, pero se ten que aplicar por aí. Parece fácil, pero hoxe en día non se dá, non? Todos os países están, creo que non quero seralizar porque hai excepcións, pero creo que vivimos nunha etapa preocupante a nivel de país cos nenos no fútbol, non? Creo que o mellor sería que, eu digo de corazón, que cerrasen as instalacións, que o bar que poñan os clubes na porta do club e que os pais non podan entrar nos adestramentos porque a verdade é que fanlle moitísimo dano aos rapaces e iso non o van a pagar de pequenos, van a pagar de maiores, non? E creo que se está cometendo un erro moi grande a todos os niveis, non? É unha pena. A min dame moitísima pena. E meu pai foi un exemplo neso, non? Chegaba ao campo, saludame cando chegaba ao campo, pois sempre na formación co árbitro, pois saludo, gústame localizalo e saludar. Unha vez estou no partido, olvídome ata que se marca un gol, pois e podo dedicarlle, pois o dedico e ao final do partido sí que son unha persoa super autocrítica. Meu pai tamén é crítico, pero tampouco sabe dicirme perfectamente cando estou ben e cando estou mal. Xa sabe cando eu noto que estou mal, falamos do partido tranquilamente, sen discusións, nunca discutimos por temas de fútbol. E a verdade é que, bueno, sempre me arropou nos malos momentos. Bueno, tive unha evidencia tamén con el importante porque deulle un achuchón ao corazón e foi operado. Estaba eu no Coruso e viñamos de perder co Real Madrid Castilla 6-0 do Madrid Castilla de Carvajal, de José, bueno, de todos estos búfalos. Sí. Sempre despois dos partidos, pois meu pai chámame, non? Bueno, que non chamou. Non chamou. Chamoume meu irmán, pero 2 horas despois do partido. Que papá e mamá están buscando o gato, tal. Claro. Era mentira. 6 horas de bus ata Vigo. Era mentira, claro. Hacia as 9 da noite eu chamo a miña nai, non me colle, e me chama meu irmán outra vez e me di que, bueno, que non invitei nadie a casa, que papá está no hospital ingresado. E bueno, a partir de aí, pois, unha forza máis para xogar. Unha forza máis, que era xogar por meu pai. Unha forza que sigo hoxe en día no Gran Peña. Agora no Gran Peña, entón, volves á terceira despois de moitos anos. Sí. Eres o máis veterano do equipo con diferencia de largo. Sí. Non sei se nos podes comentar un pouco os xogadores que máis te están sorprendendo, que tal? Sí, un pouco bueno, así rapidamente que nivel por encima da categoría, para min Breo, Dani Rosas, Edu, é que hai xente de moito nivel
Enox está ben de forma, hai un africano que se chama Julius que tamén ten un nivel brutal. Hai moitísimos bons compañeiros, John, Javi, bueno, Odilo, todos, Toni, Canter. Es que é un equipo que creo que está dando que falar precisamente porque sorpresa, Sí, sorpresa porque todo o mundo pensaba que os xogadores non tiñan nivel. Sí. E hai xogadores de moito nivel, non? Creo que xogadores que poden, Ahmed tamén, que é un xogador de etapa juvenil, que ten unhas condicións brutales, ten que asentar tamén a cabeciña, pero ten unhas condicións brutales, adestra como que máis, bueno, hai moita xente aí, eu disfrutando moitísimo esta etapa porque é un grupo que me acolleu cos brazos abertos, con moitísimo respeto, incluso me atrevería a dicir que con admiración porque que sinto por parte de xente que son palabras maiores e que incluso séntome así un pouco pero brutal, agradecido a Martín e a todo o seu corpo técnico, tamén a directiva, porque a facilidade en todos os sentidos foi moi grande. E o Gran Peña sí que dicíamos que sí que sorprende un pouco, pero que é un pouco un exemplo do bo nivel da boa saúde do fútbol vigués tamén, non? Porque ao final son moitos chavales novos que saen de moitas canteiras ou moitos equipos de Vigo, e joder. Aí o traballo de Martín, non? Que xuntou a un grupo de xogadores moi novos e que están dando un rendemento brutal. Pronósticos? Para a categoría, metedes vos en playoffs, complicado, non? Esta é unha posición tamén agora aí como en terra de nadie, non? Sí. Hai que achegarse os 5 de arriba porque é bonito de vivir os últimos partidos con opcións, claro. Pero sobre todo hai que salvar a categoría. Eso, fácil, entón. Esperemos. O que pasa é que é iso tamén, moitas veces, ou non, cando se che van moitos de arriba, quedas aí como un sitio de nadie, e os de abaixo apretan e... Sí, pues, é a peor, para min é das peores situacións que se producen durante unha liga, non? Que quedes en terreno de nadie, porque ao final deixaste ir e podes meterte en líos, apretas un pouco e non chegas os de arriba, non? Por iso é importante estos vindeiros partidos que nos chegan, que son super difíciles todos. Estradense, o partido adiado contra o Barbadás no seu campo, despois ven o Silva aquí, cuidado. Terceira parece que non, pero todos os partidos tes que competilos, calquer rival pode facerte as cousas difíciles. Imaginamos que controlas bastante da categoría, non sempre preguntamos, 4 futbolistas, un por línea, que ficharías para o Gran Peña? Si 4 futbolistas que che gusten, bueno, non vale que xogases con eles, porque senón... Se xogar con eles, claro, sí, Borja sería o primeiro. Un porteiro. Bueno, porteiro, vamos a decir a Brais Pereiro, do Alondras. Non lle dá mal, Brais. No. Defensa... A quen pode ser claro, sou aquí con el. Xogaches con moitos tamén. Sí, complicado. A Labrada do Ourense, medio centro, vamos a dicir a V do Alondras tamén, e dianteiro o do Somozas. Juan Cambón. Tanda fino, Gústame moitísimo. Leva varios anos na terceira e non parecía que... A vos deu gusta, non? Sí, nos deu. Sí. A ver, ficharía moitísima xente, hai moitísima calidade en terceira, moito xogador con moi bo nivel, pero bueno, eses 4. Que facemos? Pasamos a... Bueno, eu quería preguntar, quen crees que vai ascender? Así de mollarte... O Ourense, fijo. O mellor equipo parece. Sí, con diferenza. O Ourense. Creo que os demais están un peldiño por debaixo. Mira ti. Despois na fase, pois a ver, pero Ourense creo que vai ser o que... Fase complicada, Sí. A fase moi complicada, sí. Creo que o Arosa vai estar aí, seguro. Os que están, quizás. Súrdeme máis dudas, a Sarriana non a vin en directo, creo que ten moi bo equipo. E o Vilalbés, bueno, súrdeme máis dudas co Vilalbés, aunque tamén creo que é un bo equipo. Bueno, pasamos ás preguntas da audiencia. Pasamos ás preguntas da audiencia, parece moi ben. Así rapidiño, un pum. Rubén Pampín pregunta, gustaríase adestrar no futuro? Esta é interesante, adestrar. Sí, que xa fixeches. Xa o fixen, houve épocas que non quería, pero sí que agora que xa chega ao final da miña carreira deportiva, sí que... Chama. Sí, chama. Vale. Aí non recibiches ninguna oferta logo de... Sí, de segunda regional. Segunda regional? Podes decir o equipo?
No. Mira que non te Non contas por a hora de respeto ao falar. adestrador, que Vale. igual non o sabe. Aparte hai moita presión tamén, saber, Esa- que anda detrás Sí, de... eso aplicaba por o outro Luisito cando veo que decía os que te, por respeto do estrador non vou falar de ti, tal. Non falamos antes de Luisito, pero ten que ser. Preguntado tamén, Iván Capelo 97. ¿Cuál es el secreto para ser un tío tan guapo, jugador top y una persona 10? Gracias, Antón de Vicente. ADV. ADV, Mola, chámame ADV no Gran Peña. Bueno, Capelo é un Fenómeno. fenómeno. Bo dianteiro. Teñolle moitísimo cariño. Podo dicir que converteuse nun amigo en poucos meses. É un tipo excepcional. E a verdade é que, bueno, gracias polos piropos, pero ser unha persoa normal, normal. Sen forzalo, sai natural. Sí, normal. Admirar os meus pais, absorber toda esa enerxía positiva que transmiten, a educación que me deron, toda a xente que me rodea. Até día de hoxe que estou moi agradecido da xente que me rodea. Son un afortunado. Sí, señor. Rodrigo Fernández pregunta: quen foi o mellor compañeiro, o que máis destacas de toda a túa carreira que digas, venme esta cabeza, pum. A nivel futbolístico ou a nivel persoal? Futbolístico. Futbolístico, para min unha delicia Mateo Míguez. É que no Coruxo, aparte, un xogador moi... Ese Antón de Vicente Mateo Míguez, Sí, molaba, mítico. mítico. Sí. Eu non Mateo. fui o manager, xogador... Mateo creo que é un dos xogadores o xogador co que máis me gustou xogar. A nivel Sí, é lesión, verdade. sí. Sí. Lesións as que tivo todas, porque senón estaría en primeira división, con diferente. Preguntamos o da Rodrigo Fernández tamén, que segunda parte da pregunta. E tú, o sea, define a túa etapa no Coruxo nunha sola palabra. Esta é jodidísima, Sí, non é fácil. Aparte, claro, é moito tempo, moitos anos. Difícil. É que se mezclan moitos sentimentos. Sí, Sí. nunha palabra difícil, pero bueno, amor por unhas cores, bueno, amor por unhas cores. Unha Son idea. varias palabras, pero bueno. Pregunta Joaco 10, arepa favorita. Que é isto de arepas? As arepas son as que comemos cando saímos ás 5 da mañá. Hai un sitio de arepas ali cerca da discoteca Tokio en Vigo. Non sabía. E ali na cola, bueno, con poucas copas encima, faise como se foise un monólogo de ADV, como din eles. E comezo a falar da política Expláyaste. sí, mundial, da política mundial, de Delsi, Rodríguez, de moitas cousas. Vos botellóns con Antón de Vicente, Sí, poden sí, ser. sí, ten bo pinta. Joder. Boas cañas. Pregúntanos tamén, señor Pablo, un campo da terceira federación. Non vale Barreiro. Non vale Barreiro. Un campo a terceira é o Couto. Claro. Este señor Pablo sabía que ibas a decir o Couto, porque é creo que o CM do Ourense. Impresionante, sí. Sí. Pois sabíamos que ibas a decir o Couto. Pregunta Lentejas, como se siente despois despois dunha lesión tan larga? Saúdo, máquina. Coñeces a Lentejas? No. Ten bo nome, Lentejas. Puxo moitas as, sí. Pois a verdade é que a lesión síntome moi ben a nivel, creo que foi un momento de crecemento a nivel persoal moi importante, necesario na miña vida. Síntome a nivel físico moi ben. A verdade é que sí que hai momentos no que os músculos da perna dereita se cargan un pouco máis, notas moita pesadez na perna, pero ben, moi ben. Boas sensacións, moi boas. E imos logo, cas preguntas clásicas, que os que lle facemos sempre... Non sei se as biches algunha vez, entón. Sí, Vale. pero non... Bueno, imos intentar ser rápidos que levamos tempo de entrevista, non? Dari está aí en un... Está agobiado xa. Sí. Cal é o animal máis forte que lle gañarías unha loita? Vida ou morte, nunha habitación pechada e sen ningún tipo de arma? O máximo de animal que lle metes unha... O máximo? Sí, que lle ganas. Que o matas ti a él antes de que te mate ti. Así un que se che ocurre, claro. O máis forte, máis grande? Sí, tes pinta de ser hábil. Sí. No corpo a corpo. A un gato. A un gato. Un gato, bueno. Patada e a... Más. Seguinte. Segunda pregunta clásica. Equipo polo que non ficharías nunca, nin de coña. Se hai algún, claro. Mellor non. Se non hai... Vou dicir un que é o Rápido Bouzas.
porque sempre tiven moitísima rivalidade con eles e nunca quixen xogar no Bouza. A rivalidade polos equipos nos que estuveches, imagino? Sí, categorías inferiores sempre había piques, tal, collín É que Bouza. collín sempre con así con un pouco de repudio, non sei. Agora non lle teño repudio, pero Sí. Sí, pero esas cousas que A mellor ven toda a vida, tal. Primeiro autonómica e despois. non, quero que lle vaya ben, pero sí que Bueno, pois ata aquí, non? Ata aquí. Antón, para min foi un placer escoitarte. o mesmo digo. Para mí tamén é todo un luxo. Moitas grazas por vir. É verdade. Faria nos falta 3 horas máis, Sí. pero Sí, a verdade que sí. chegolle ben. Chega. Pois moitas grazas, insistimos, sobre todo a viaxe dende Vigo, Bueno, home, é un placer, un luxo, o gallá teñades moitísimos días así como este máis, porque é un auténtico luxo que sigades facendo o que estades facendo. Moitas gracias, Antón. Un placer. E agora pasamos a un repaso da xornada un pouco atípico. Non vos marchedes. Moi boas, Eros López, Adrián Mourazos, benvidos. Marchou Antón de Vicente, é unha lenda. Escoitástelo dende fora, que tal estivo? Moi ben, moi top. Un tío con moitas vivencias e que saliu dunha lesión moi jodida, Sí. Sensato, un tío sensato. Como a ti? Como a min. Moitas cousas desa entrevista hai que aplicarsas, Sí. Sí, especialmente o que dixo dos pais. Sí, é que a verdade que é falou moi ben. Sí, é que... Falou moi ben, con moito sentido, é o que dimo, con Falou moito moi sentido ben. común. Sí, correcto. Que vos parece se facemos un repaso da xornada que decíamos que iba a ser atípico por De que pola borrasca? xornada, Cabite? De que xornada? Claro. Da que puido xogarse. Claro, houve algún partido, entón imos comentar os partidos que houve e imos facer temas varios. Pasou a borrasca a boa de Eros. Sí. Como se chamaba? Herminia. Pues- Estaba moi cabreada a miña abuela. Estivo moi cabreada ca borrasca. Me cago en... Non. Ya. Estaba moi jodida. Da igual, deixémolo. Empezamos con Primeira División, onde sí que se xogouse onte un Celta, un Alavés, un Celta, un. Marcou Quique García de penalti, empatou Pablo Durán. Aquí temos unha chave que é interesante, porque Mou... Pero primeiro falamos un pouco do partido. Vale, falamos do partido. Que hai que falar? Creo que unha cousa vai dar mal con outra. Sí, entón. por eso, sí. por eso. Eu O creo debate que- é os árbitros, porque o primeiro gol que lle pitan o penalti que lle pitan ao Celta. É penalti. É que non se pode responder xa porque non se sabe o que é penalti ou que non. É aí. Eu, O sea- eu sí que podo responder. Vale. A ver, Eu creo que non. Mira, eu dicíamolo antes. Bueno, xa, por non entrar polo do partido de Madrid e das mans que se ven por aí todas as xornadas que non se pitan porque non son punibles e non sei que historias. No partido de onte, para min, é que hai unha man moito máis clara de Starfield na segunda parte, que esta de dentro da área, digo. Sí, sí. Que non a pita, esta pita. Eu estou convencido de que se non chega a pitar este de Beltrán, a de Starfield sí que pitaría no segundo tempo, estou convencido. Probablemente. Eu que sei, é que, non sei, parece un desastre. A O sea, ver. me parece un desastre. A ver, eu co reglamento na man. As dúas mans están ben pitadas. A de jaja. O chiste foi malísimo. tío. Dalle. A de Fran Beltrán, primeiro, non podes saltar así. Pois saltas co codo, Sí, estás está chamando a suerte. Para mí non é. Eu creo que sí que podes saltar así. é que- Pero chamas moito a suerte. Tes- A min, tes se que pitas medir, eso, ben. tens que pitar todas as más que hai dentro dun ar. Pero a eso vou, o sea, Non se é que hai que pitar, o sea, se pitas esa, vou o exemplo do Madrid, as dúas do Madrid hai que pitalas. Entonces, a As pregunta, dúas. é ou non é penalti? É penalti. É Aquí penalti. entramos na discusión. Entón- E o debate é Mou quere falar e queremos falar dos árbitros. Que Mou lles quere pasa rajar, ahora? quere Mister rajar. Asubío. Isto é para ti. Mou, comeza. Onde queres chegar? Quero chegar a que... Mira, era un debate que un melón, no, que xa queríamos abrir hai unhas semanas. Creo Sí. que coincidira cun partido Racing de Ferrol, se non recordo mal. Sí. Pero bueno, decidimos calar, pero eu creo que chegou un punto no que é que seguir en silencio paréceme Aberrante, incluso. que non o podemos facer. Contradictorio. Mira, eu estou falando xa do colectivo arbitral, non estou falando dos árbitros profesionais de primeira división, vale? Que tamén os incluo. Pero non teño trato personal con eles, entonces pues non teño unha opinión propia, non? Pero sí que falando xa de categorías máis modestas, incluso de terceira división, de preferente, de categorías base, o que vexo, a min preocúpame, tío. Preocúpame porque vexo actitudes, non decisións, actitudes
totalmente inaceptables. É como un que están nun estatus de poder no que non se lle pode falar, no que incluso un neno non lles pode falar, e eu creo que se están distanciando do fútbol eles solos, e non sei si con un propósito ou non. Eu non sei se hai Contra quen perdeu o Mou este fin de semana? Que che pasou no campo? É broma, sí. Non sei se hai no proceso de formación, non son coñecedor de se teño formación, se é simplemente dicir quero ser árbitro e facer unhas probas físicas, non sei como funciona. O que sí que teño claro é que os nenos pequenos que comezan a arbitrar benxamíns, que comezan a arbitrar de líneas en infantiles, no? Por exemplo, teñen unha actitude, unhas formas de dirixirse a adestradores, a xogadores Chulesca. que non é propia desa idade. Pero O sea, que eso do adxetivo, é chulesco. Sí, é Guardia totalmente- civilesco. Efectivamente, unha Aí non prepotencia. quería entrar. No, a ver, unha prepotencia, unha chulería, unha de verdad, unha soberbia que non Soberbia. que non cabe, tío. De verdad que non, porque estás falando de contranenos ou distancias do fútbol. O sea, creo que están creando un fútbol no que o árbitro é odiado. E hai moita xente que sí que fomenta eso pero eu creo que esos comportamentos cada vez están desaparecendo máis. A grada empeza a berrar menos, os adestradores, corpos técnicos protestan de mellores formas, digamos, e creo que é un clima favorable cara a eles que eles mesmos están cargando. Se estás dicindo que son masocas os árbitros. No, non digo que sean masocas, digo que teñen que cuidar as formas, porque todo o mundo temos que cuidalas e estamos mellorando todos neso e estamos remando nesa dirección e eles pues van totalmente pola Eu creo que a Federación debería controlar máis os árbitros. Eu creo que debería haber inspeccións dos partidos. Totalmente. Por exemplo, pasou nos... Eso non sei en fútbol, pero en baloncesto hai. Sí, pero En plan- Pero esa é a diferencia, xusto. Claro. E o respeto que hai aos árbitros en baloncesto. Claro, contovos a... Como falan os árbitros aos xogadores no baloncesto? Sí. Hai algún clip que ves en TikTok ou por aí? Espectacular. Claro, comentovos, eu son do outro mundo, eu comentovos a experiencia. De Narnia. Con un árbitro de baloncesto normalmente podes falar, hai moi bon rollo con Comunicación. eles, de feito hai moita protección ca grada además hai como si hai calquer tipo de comentario, o primeiro que se fai é o delegado vai a xunto da persona que fixo ese comentario e advírteo de como grites outro, marchas e botámoste como se hai que chamar á Guardia Civil. Eu creo que logo xa na formación teñen xornadas, adestramentos, teñen pois por exemplo, torneos grandes, pois van outros árbitros a facer unha valoración. Isto sobre todo é en caso de ascensos, que eso sí que o hai, porque vin algunhas veces en fútbol en algún partido que me cuadrou ver algún árbitro na grada. Creo que hai que incentivar máis eso, e sobre todo esa comunicación que sexa activa, que sexa sobre todo constructiva, porque o árbitro, eu creo que o mellor que pode facer é, si comete algún error, pois anda algunha falta, admitilo, ven un xogador e dice, pois pode ser, sinto, Sí. ao mellor cometín un error, non pasa nada. Outro problema tamén que lle vexo eu é o afán que ten a Federación por recaudar simplemente, non? E ao final non hai poucos árbitros porque se paga pouco. E claro, ti para sacar o título de árbitro tens que pagar, entonces que fan? Pois Danlle a todo o un mundo. pouco a todo Cristo, Sí. sabes? E entonces a xente, que pasa? A xente pois está vendo arbitraxe agora nas categorías estas das que falan moi, das que estamos falando máis ben. Categorías base así. Veo arbitraxe como ir ali o sábado, ganar 50 euros para salir á noite, sabes? E o domingo vou de calquera maneira e dá un pouco igual, o sea, que, como que pasa un pouco de todo, non? Eu creo que o tema das inspeccións é importante. Pasounos a nós en veteranos o sábado unha cousa que o árbitro puxo na acta que un xogador noso dixera unhas cousas que non dixo, porque yo dixo un rival, dixo o rival, o capitán rival, mira que este xogador dixome isto, o árbitro apuntou no nata, sin escoitalo, sabes? O sea, este tipo de cousas non poden pasar. E isto eu creo que a única maneira que hai é mandando un delegado de arbitral aos campos. Sí. Despois, bueno, obviamente... Non a todos, pero En terceira a vez en cando autonómica... mandas un, polo menos o árbitro que arbitra que este pendiente de que, oxe, podemos Sí, estar vendo. tamén entendo unha cousa, que terceira autonómica, por exemplo, eu sempre o digo, eu estou ali xogando, estou en terceira autonómica por un motivo. Os árbitros que están en terceira autonómica tamén evidentemente serán dun nivel peor. Estou falando de terceira autonómica. Sí. Bueno, entendo que sexan máis, pero ti estás falando de actitudes sobre Eu non isto. falo, eu deixei falo de mentir.
de estar metido na ata, por Eu exemplo. deixei sabes? claro que eu non falo de decisións, Pitar é A ver, que complicado. o traballo principal dun árbitro ten que ser É moi complicado. pitar o que ve. Claro. E non imos entrar hoxe neso, que tamén dá para entrar, Sí, pero bueno, eu estou falando do noso fútbol, non Sí, estou En primeira e... Nada, eu eso non controlo absolutamente nada. Eu falo do noso fútbol e que se equivoquen, pois é lícito, pareceme un traballo realmente difícil. Hai Moi púxome- jodido. E imos traer árbitro. Moi Imos jodido. traer Sí, árbitro. por eso hasta me gustaría ter alguén aquí diante para falar con él e dicir, oye, que é o que pasa? Hai unha asignatura que se chama soberbia cando entras ou hai que pasala con éxito? Pois non, de verdade, Sí, vos digo. sí, é certo, é certo. Porque eu non entro na túa decisión de se te equivocas ou non. Pareceme totalmente normal que se equivoquen. E eu, de verdad, que falo con eles con un respeto, non protesto, moi raro que eu proteste. Non teño unha amarilla na miña vida como adestrador por protestar. Ninguna. Crack. Ahora rojas. Nada, 0-0. Como xogador, E mírate que, depende, que te comparan co Cholo Simeone. Sí, Xa claro. falaremos de eso ahora en un rato. Pero de verdad, eu creo que esa asignatura hai que eliminala. Porque existe, Pois deixamos aquí bueno, este debate sobre os árbitros. Habería que entrar máis todavía, pero xa traeremos a un árbitro e falaremos tenemos con él. pau. Eu creo Sí, que é o debemos mellor estar. que podemos facer, porque moita xente eu creo que necesita saber ben a labor dun árbitro, ver Correcto. como é como falan. Moi complicada. É que de Moi feito unha complicado. cousa que eu acuso a gran nivel é o hermetismo que hai co colectivo arbitral non dan Pero entrevistas. eso é por algo tamén. Todo é por algo. Eso é por algo tamén. Pasamos á segunda división onde sí que houve tamén un partido, xogou o Deportivo a pesar do temporal na Coruña. Vaya se houve temporal. Deportivo 1, Levante 2. Defensa lamentable do Depor, non sei quen puxo isto aquí, pero é verdade, non? Defensa o lamentable. erro no gol aí, esa Uf. Racing Burgos adiado, por certo. De quen é? De Elton, non? Mais ben. Sí, Pero é que claro, de quen é ese fallo? Mais ben. Eu creo que depende. O sea, depende. É unha xogada desafortunada. No. Va, pero no, non se lle non pode pode chamar pasar. así. Comunicación, non? non a cagada de Kilo. Claro, a clave está na comunicación. Si existiu esa comunicación por parte de Helton que se ten que enterar todo o estadio absolutamente de É que culpa de Helton Pablo. está pedindo ese balón, a culpa é de Pablo porque non pode meter aí o pé. Sí, Si ahora- Helton Non falou. Básicamente. si non se enterou Pablo de que Helton falara, Exacto. a culpa está aí. Exacto. Sí. E Morales, o máis listo da clase, deulle un Pois pase. para entonces, deulle un El pase comandante. É 3 puntos que se van para Valencia. O tema. É que Hai que Bueno, falar de... Sí, pero un segundo. Eu creo que se prevía se un empato deportivo o Levante, eu creo que estaba preparado para recibir un asedio. É dicir, pode ser que perda o partido ou pode ser que non, Foi pero moi o rápido, Deportivo ibas a volcar. Sí. Totalmente. E na seguinte xogada faz eso. Xa. Cousas que pasan, así, Sí. o fútbol, non? Sí. Hai que falar dunha cousa que foi un terremoto Do no Lucas. fútbol galego, non? Sí. Lucas Pérez abandona o Deportivo. Foi todo moi rápido, moi... Non sei que podemos comentar Ai, desto. non Foi moi sabemos, raro. Ainda non firmou Non- ningún non lado, ten ningún equipo Ainda- A día de hoxe ainda non sabemos. Vai, onde vai. entendo que se vai ir a algún de Madrid, zona Madrid, Sí, todo eso eso dicía, polo É unha cativo. situación super rara e que xenera unha sensación de mal rollo interno a nivel estrutura no deportivo, a nivel queimaos con Benassi, Benassi, non? Sí. Con Fernando Soriano, un Pero ao final, ambiente raro. ao final non? tampouco se sabe moi ben Non? o que pasou, non? A Non se ver, sabe, non se conoce moitos motivos. Eu creo que non se vai conocer toda a verdade. No. Algún día, De sí. momento non, algún día. Cando sí. veña aquí Cando veña Lucas Pérez. Lucas Pérez. Ou Fernando Soriano. O Fernando. O Bordeaux. Non, é outro. Pero xuntos. Eu creo que non lle deixaron explicarse. É que a min o rol de prensa se Falou me parece... Sí, pero hubo un Córtanos A mí un pouco. deixoume hai un corte, dudas, hai un corte que Sí, dixen eu, que sí, pasou aquí? sí, É sí. cando vai empezar a falar e dixeron, bueno, ya está. Aquí. Sí, sí, sí. Non sí. sei, non Pola, sei. pola contra hai unha boa noticia para os deportivistas que estaban fodidísimos coa marcha de Lucas, que foi que Jeremai se queda. O Deportivo anunciou no como se fose unha fichaxe. Pareceme correcto, Ninguén supoño. obrou os 20 millóns. entón, Mellora quedou. salarial e mellora de cláusula. Sí, señor. Mellora de cláusula. 30 e pico, non? Creo que por aí, sí. Joder, Bueno, boa noticia. dache margen para negociar para ano que ven. O gol de En, Villares. en clave do de Lucas, para que equipo pensades que Getafe. Getafe. Última xornada do Getafe contra o Celta. É que o Getafe necesita efectivos, pero Ah, o Getafe arriba ahora volve Mayoral. o Alcorcón tamén anda Pedro Mosquera por aí. Villaviciosa, non non vai ir irá. a Rayo Primeira Vallecano, Federación. Villaviciosa o Don. Mosquera está no Rayo Majadón. Aí sí. Pois pode ir por Rayo Majadón. Eso era o que se decía ao principio. Eu vi no Lega, no Lega, non sei se pegaba. O Rayo Vallecano. Arriba, pero o Rayo, Poder de o James. Rayo arriba está máis. Lega está Borja.
Está o Está ben, Rivera do certo. Depor. Credes que tampouco, vai fichar ¿no? por un primeira división? Sí. Eu creo que Pero sí. vai xustiño, pero ten un golpeo que pode ser A ver, pode diferencial saindo do dar banquillo. 15 minutos de calidad. Sí. Para ser suplente de Raba no Lega, Correcto. dá mal. Eu A vexo. ver, eu creo que ten O nivel de primeira división. Cristanto Suche no Getafe, Eu que creo onde que- xoga arriba. Ten nivel de primeira. Sí. Sobre todo que dis, Para mí é un bo golpeo. suplente. A ver onde vai Lucas. O que xa sabemos é quen vai ocupar o banquillo do Racing de Ferrol, que non debutou, iba a debutar contra o Burgos na Malata, non houve partido. Temos a Alejandro Menéndez. Alejandro Sí, señor. Menéndez, ex do Celta B, que deixou boa sensación no Celta B. Non sei que vos parece, sonaba Rubén de la Barrera, hai que ver que pasa, non? En Ferrol. Eu, sinceramente, non o coñezo. Eu tampouco. Ti recordas eses anos? Foron moi bons. Cada o estado no Celta B, non? sí. Sí, pero bueno, a ver, hai que ver como responden os Racing. A parte, eu creo que o Racing xa, non sei se será máis un tema de intentar levantar o vestuario, Sí. volver un pouco, Correcto. que de... Eu creo que o Racing ten que Creo estar que está. moi agradecido a Parralo. Moitísimo. Moi O agradecido. sea, que o Racing non se esperaba ti desde 4 anos que iban a estar en segunda división. É verdade, Non creía nadie, Facendo un casi playoff o ano Non, pasado. non o creía nadie, fai 4 anos. É aí está. verdade que sí. Pois aí queda iso e pasamos á primeira ref onde se xogou un partido. Ourense Clube de Fútbol 1, Barça Athletic 1. Marcou Di Renzo o empate no 92. Bueno, sigue sumando Ourense Clube de Fútbol. Mereceron máis, Mereceron seguramente. máis. E Arenteiro Baracaldo e Celta Fortuna Lugo, adiados ambos os dous. E aquí que podemos falar? Pois algo que non falamos en segunda e non sei que vos parece o que fixo o Depor con Diego Gómez. Diego Gómez estaba rendindo moi ben no Arenteiro. Recuperado. E recupérano para a causa, pero cortanlle quizáis esa progresión que estaba tendo en primeira ref, fastidian o Arenteiro, que supoño que lles darán cartos, non sei como era o tema, pero No, na recuperación tens que soltar algo de pasta. depende do entendo. acordo que tivesen. A mellor poñía, mira, se me dá a gana, recompro. Non sei Non como... sei, non creo. Bueno, Non sei como é. Diego Gómez, o 7, o novo 7 do Dep. Pois está claro que, joder, arriscas a que pase eso. Si fas unha lesión e no contrato... Evidentemente. Claro. Sí, sí, Fastidiaron está claro. bastante ao Arenteiro, non sei como vai facer agora a dirección deportiva desde o Carballiño, Pero é o que hai, estás no teu É o dereito. que hai, Que exacto, pena, o que está cedidos é o que pasa. A ver que tal Diego Gómez agora no Depor, o Sí. primeiro equipo do Depor. Esperemos que non se lle corta a progresión. E novo adestrador en Lugo, Eros. Que tal Toni Seligrat? Que nos decías antes del? A min Que algo dicías. A min non me convenceu para nada na rolda de prensa, porque pide algo que o Lugo non ten, es experiencia. O sea, el na roda de prensa fala dos xogadores experimentados, ten declaracións anteriores que non me convencen sobre os chavales, e tes unha plantilla chea de chavales. Sabes o que sí que ten Non me experiencia dá do Lugo? nada de... Cantas semanas lle das? Claro. Cantas semanas lle das? A experiencia do Lugo é Tino Saqués votando adestradores. Aí sí que hai Eu voulle experiencia. dar... Facemos porra. Veña. A ver quen se achega máis, va. Veña. Eu digo mes e medio. Va. 6 partidos. 6 partidos. 6 partidos. Veña, pois eu digo 8 partidos. 8, va. Eu Nada, 8 son moitos, 5 partidos, menos que moitos. eu Cinco tamén, partidos. eu 6. Igual que Mou. Mou No, non non dixo dixo nada. A Ah, que ver. foi que dixo? Foses ti. 6, ti canto? 8. Eu 5. 5, 6, e ti? Dale-te un 2. Toni Seligrat. Chámase así, non? Ben, escoita, ben do corpo técnico do Valencia. Bueno, Do Pipo tres Baraja. partidos. Do Pipo Baraja, vale. Veña, va, rapidiño, Eu va. creo que acaba a tempada. É que o Lugo en playoff, E o Lugo en playoff. Dio todo, Mou. Va. É que non... Sei que o Lugo non... Lesionouse Jorge, Sei que o Lugo non vai rematar en playoff, entonces vai rematar a tempada. Vale, Se perfecto. mata a tempada é salvación. Pois tiramos a segunda ref onde houbo Que lle un pasou a Jorge, perdón? Lesionouse, Xa, creo que vai eso estar xa unhas vin. semaniñas de baixa. Non sei exactamente o que Pero lle pouco, pasou. pouco, Creo xa. que algo Un desgarro Sí, deses. un desgarro. Esperemos que non sexa Correcto. nada. Desgarro. Segunda ref, xogouse o Bergantiños 0, Coruxo 1, gol de David Zañón, e levouse o derbi o equipo do Bao, o equipo ex de Antón de Vicente. Non se xogou o Compos Fabril, que iba a ser un bo partido, e o Pontevedra Numancia, un Que iba a ser o partido. O partido. O partido. Bueno, aquí temos nada, podíamos comentar que o Compos fichou a Marquitos, que o Pontevedra sona a Braisval, non sei se a estas horas estará feito, pero, bueno, non sei se credes que vai haber algún movimento máis, se credes que hai que reforzarse, pouco cousa que falar, non? Seguramente haxe máis. Ollo Sí. aquí en Compostela que vai pasar? Vai chegar xente. Vai chegar un dianteiro tanque. Que Vai iba- che... Non sei se tanque,
pero vai chegar... Tanqueta. A ver, eu creo que sí. Darío Germil, Non. verdades? Darío ¿Qué? Germil está no Fabril. Está no Fabril. No Fabril. Ah, verdad que está no Fabril. Está sonando con forza para o... Non teño informacións. Xa, pero No momento que as teña, sacaremos outra desas nosas. Bo xogador. Pero no. No, eu creo que a Santiago van chegar 2 xogadores. E mola Marquitos, no compro. Sí. Mola Marquitos moito. máis 2 máis, digo. Perfecto. Pois pasamos a terceira ref onde temos sorpresas, temos preguntas da afición. Non se xogou ningún partido. A sorpresa foi 0 partidas. Cero partidos, pero a sorpresa é que imos facer un 11 ideal entre nós, máis ou menos. Sí. Adiós, o primeiro contra o segundo en segunda ref e o primeiro contra o segundo en terceira. É que era unha xornada chula esta. Mira, Sí, teño verdad. unha pregunta para vos así rapidiña. Vos Vale. seguro que vistes algún partido Sí. de terceira en directo e pregunta Fusti, que é o noso CM de Twitter, o xogador que máis vos sorprendeu en directo na terceira. Eu teño que pensalo, creo. Eu vou barrer para casa e vou decir Azael. Sorprendeume moitísimo, non o tiña controlado. Perfecto. Mago. Azael García, bo xogador. Hai moitos, Claro, é que eu Eu estou vou pensando esta danza está moi ben este ano. Vou dicir dos, Pero vou decir, como non o coñecía, vou decir a Víctor Gamarra. Oh, Que este ano está, a verdad, que me sorprende. Ten Tira unha forza, unha penaltis, potencia arriba. O jabalí. A mí encantou, O jabalí A mí leganés. Contra a Sarriana. Eu non Gamarra coñecía. encantoume. Así que Víctor Gamarra. Eu vou decir, son de fallanos partidos que recordo que me dixen, buah, e seguro que me estou esquecendo, pero recordo Luismi cando estaba no Londres, e o outro calera, Non mo roubes, como eu e dai tempo tamén, fóiseme por Pois completo. entonces vou eu, Dalle. vale. Gerín. Eu Ah. acórdome de Gerín Buah. nese Ourense cando estaban en terceira. Sobrao. Eu creo que non vin a ninguén tan superior a unha categoría. Bueno, tamén, xa, eu pensei que era deste ano, pero tamén Pablo Rey, aquel ano en terceira. Diego os Villares, Somozas. incluso. Villares, ese que quería Villalbés. decir. Villares tamén, Fomos eu e Mo un Villalbés. partido a ver un Bergantiños Fabril, que tamén estaba Boedo, era espectacular. Xogaba pola dereita, extremo, Villares. Que animalada de superioridade de Villares Sí, é en verdade, terceira. é certo, Flipades, pois ese eran os dous. Vale, temos outra pregunta de Luis Macedo 89 que di: como vedes o de Ourense? Pensades que sigue sendo un serio candidato? Pensades como Antón de Vicente? Obviamente. A ver, Ai, eu digo que sí, eu digo que sí é dos máximos candidatos. Sigo defendendo que para min o Villalbés vai subir directo porque é o equipo que está mellor atrás e que ten o mellor porteiro. Crees que vai subir o Villalbés? Eu sigo tendo claro. Vai ganar a Liga Villalbés. Pero claro, evidentemente a Udo é Vale. a día de hoxe o máximo candidato. Perfecto. Ti, Vieito, queres que... Eu tamén, sí. Eu creo que o de Ourense e Arousa, eu sigo igual. Sí, eu igual, eu de Ourense. Timo? A ver, é que a Arousa xa lle sacaron moitos puntos. Creo que hai 7 diferencias. Sí, Sí, ahora, sete. sí, pero bueno. Arousa eu sigo confiando. As Eu informacións que tamén, é o teño... que eu falaba do Arousa, pero... O Arousa, bueno, a ver que pasa. Eu sí, agora creo que sí, que xa teño que reconocer o meu erro. O Ourense é o grandísimo favorito. Perfecto. Pois... Eu ainda non, eu mantéñome firme. Vamos co 11, parecevos. Esquema, 4-3-3, 4-4-2... 5-4-1. No, a ver, veña, va. 4-4... 3, 14, 10. 2-3-5, como nos anos 30, 40. Vale, 2-3-5. A lo Johan. Veña, porteiro, quen decides vos? Así, rápidamente, que ten Eu que creo ser que fluidinho. Santomé está sendo o mellor da primeira volta. Un ano máis. Eu vou propoñer outro. Home, si, hai Alex Cobo. Alex Cobo, Santomé e Chema. Leo Sí, vale. eu quedo con Santomé. E Chema tamén anda fino do Noia, que está Sí, recibindo sí. moi poucos goles, pero... Adestrado por Fer. Ainda que tamén... Eu creo que son eses tres. Anda Si Borja Rey. fixéramos unha... Sí, Anda Borja Rey, a forte, pesar sí. de tal. Non está ben o Boiro, pero anda ben. Correcto. Vale, lateral Eu dereito. chupou 4 de Adri Otero. Eso sí. Lateral dereito. Eu teño É unha apuntado. posición Complicada. que ten moitos nomes, Sí, mira, eu así digo che tres. Alberto Freire do Lugo, non sei se o Sí. tes. Do Polvorín. Ah, di Dari que que deixemos claro con quen nos quedamos. Portería. Santomé. Santomé, Santomé, non? Vale, Santomé. Lateral dereito teño Freire do Lugo, Está moi ben, sí. Freire está moi ben. indo convocado co primeiro equipo. Bueno, Noa é izquierda, os dous, Noa tamén está moi ben no, Sí, no Polvorín, cando xoga, ambos. correcto. E despois tamén teño Elías do Estradense, que é un por aí por banda, levanos na terceira xogando ben. Varo tamén é bon xogador. Sí, pero agora está xogando pouco. Non? Varo. Ah, vale. Eu propoño outros dous desta primeira selección. volta. Piai, Tamén, está tamén moi o bon teño. rendemento. E tamén Torrado. Exacto, Xogando todo... Ollo. Eses 4, pero aí eu non sei con quen quedaría. Eu casi me quedo con Freire. Piai, Con Piai. É que o, a Eu defensa... quedo
Eu con Piai tamén. Pero a defensa de Sarrián encaixa bastantes goles. A pesar de que Piai é moi bo xogador, eu quero decir Pero por o 11 da primeira volta, non o mellor xogador. Co cal ti crees que un 11 de primeira volta da primeira división estaría por diante, digamos, Marcos Llorente como lateral dereito que Jules Koundé, que encaixa máis. Como? Que Encaixa máis o Barcelona Atlético de Madrid. Ten razón, Ten razón. Sí, pero non diría eu quedo Jules con Koundé Piai. tampouco. Bueno, pero Cabo, pero Vale, pois. Mingueza sería Que sí, eu o tamén teño. lateral dereito da primeira división este ano. Teño a Piai, vale. Se poñemos dous centrales top, xa está. Vale, Piai. Que taco lateral. que Vamos a somos- Santo Mena portería. Sí, vale. Veña. Centrales. Eu teño a Arufe e a Dalama. Igual a Brada. Pues eu vou poñer a... Pensaba en Caraván. Caraván xogou 6 partidos. Joder, pero está aí para empezar. Para volver outra vez. Está Landeira, Sí. está Bueso tamén. Sí, eu incluso a Yu, o mediocentro defensivo do Polvorín, Sí. que pode xogar aí. Sí. Yu ten que entrar no 11 fijo. Pero é o pivote do 4-3-3, non? Vale, Sí. vale. Paréceche ben? Sí. Casi millón. Veña, pois central, que decides? Eu diría Arufe. 19 aniños, xogando todo no Eu Noia, Labrada. 13 goles. Arufe. La Brada. Vale, pois Os Labrada. dous, non? Arufe, Arufe Labrada, parella de centrais novos, veña. Veña. Sí, veña, Arufe é labrada. Juventud. Nada, Lateral zurdo. non queres meter a Lebrán ni nada deso. Maxi, teño apuntado. Lateral esquerdo. Lateral esquerdo, mira, eu metería Parafita, para facer a trampa. Xa nin pensar, De tamén está killer. Cabarcos. Bon xogador. Está Cabarcos, Meteuche 3 goles en 0, Sí. Nin a cheirei. Parafita, a verdade que anda ben este ano. É que Parafita está tamén sendo- Luis Castro do Arousa tamén podría Sí. entrar, pero bueno, pero non vai entrar. Parafita. Eu Está diría xogando de Parafita, dianteiro, sí. pero lateral esquerda. O pivote, Como lle chamaches? Parafita. No, xa, o pivote. Como? O que estaba no Gran Peña o ano pasado. E pronúnciase? Yo, máis concretamente, Ibaldine da Silva Pereiro Pinto. Efectivamente. Pereira Pinto. E Valdine. Témolo aí apuntado, É moi bo futbolista. Eu Moi creo bo. que Eu puxen aquí a É o que máis Antón minutos. Guisande ou a Leva Copa. moitos minutos, é o que máis minutos leva do Polvorín. Sí. Eu puxen a Copa e a Antón Guisande tamén, que están xogando Antón moito. Guisande É masa de... Concheiro, dirás. Concheiro, claro. Concheiro tamén o teño, sí. Metemos a Yu aí de... Concheiro tamén. Móvil o equipo, Está xogando todo Claro. con Arousa. Metemos os dos. Podes poñer os dous. 4-2-3-1. A parte de feito, anda os pivotes que son Brais, completos sí. bastante ben. Brais Vidal, Tamén. Tamén. Champi, bueno. Hai moitos xogadores nesa posición. Sí, é. Dous. Concheiro. Vale, eu fixo, Yu non? e Concheiro. E outro Concheiro, veña. Venga. E aí podemos poñer outro Vale. máis e xogar contra Ibote. No. Media punta ahora quedaría. Claro, eu metería do que falaba antes a Edu González, do Gran Peña. Sí, eu tamén. Se non metemos a Dani Rosas, porque ao mellor non entra No, Dani pero Rosas. aquí Eros ten moitas ganas de meter a alguén. Eu teño ganas de meter a Zael. Claro. De media punta, Queren metelo moito. Eu Sí, son- E tamén Cañi. Pero do ti pensa unha cousa. Vilalbés. Entón non queres meter. Non podo meter a tantos, porque ten Claro. que... Santi ou Boedo... No, ou Alex o Millán. sea... Eu logo cargaba a Concheira, poña Edu de... Edu ten que Concheiro. E Conchas? O sea, Concheiro tamén. Eu metería Concheiro e Edu, pero claro, a mellor Sí. despois... Sabedes? E Cañi do Villalbés? 8 goles, É complicado. Cañi é máis extremo. Sí, por bandas Sí. e tal. Case por banda. Que pasa? Que en banda temos a Pablo Goite pola dereita, sen dúbida, para min, pero bueno. Sí. Pero bueno. Goiti está espectacular. Isto é complicado, A ver, media punta. O que está feito, está feito. Vale, o que está feito Concheiro está e feito. Yu. Yu e Concheiro. Sí. Sí. Atrás. Media punta. Edu, quen credes, non? Edu. Edu. Veña. Extremo esquerdo, temos Alex Millán, temos a Facu Moreira, temos que A Pablo por rúa. Antón Porro. Guisande, Pablo Porrúa, Eu poñería a Yelko, pero está xogando pouco. Yerko. Pero é o que máis me gusta, con diferencia. Para min Antón Guisande ten que entrar. Para min Sí, Yelko sí. ten que entrar. Antón, para min, ten que estar aí. Yelko é dos mellores de terceira Sí, división. me encanta. Que sí, que eso está claro, pero non, se non Yelko, está... metemos a Yelko. No, ni de O coña. sea, non queres meter a Yelko, non? Eu meto a Antón. É dos mellores extremos da categoría de É o largo. mellor, é o mellor. Vale, pero non está xogando. Entón é a 11 da primeira volta. Eu metería Antón Guisande e Pablo Goiti a bandas. Bueno, tenemos que Estou de comprarche acordo contigo, Os Ves? dous. Está de acordo, Sí. Pode ser, veña. Eu metía a Porro ou a Millán, pero Claro, eu tamén, Pero exacto. Antón está moi ben. Eu metería por Rúa, tío. Eu tamén. Por rúa Por rúa tamén. metía o É que fijo. Porro É que está... Por Rúa entra. Por rúa está Pois- moi top. Pois por rúa é Pablo Goiti. Eu a Pablo Goiti. Venga, Pablo venga, Goiti, venga. vale. Cargamos a Guisande, Tamén logo. che digo, Antón Guisande dianteiro. cargarse a Cañi parece unha barbaridade. Tamén. É que leva 8 goles. Moito nivel, hai moito nivel nesta Vale. terceira, galega. Sí. Así que deixamos por rúa e Guisande. Sí. Goitia, perdón. Goitia. Por E rúa arriba Goitia. para o gol
Temos a Alex comparada. É que tería que ser comparado. Ten que ser, porque é o máximo É o goleador. Pichichi. Ai, Pero cuidado bueno, con tamén, Vicente Schneider, que xa leva un gol, Tamén- Se non tomas en serio a creación do 11, Pero vamos a ver, vai che calar a boca, Vicente. mira, Alex tamén comparada. Alex comparada Eu Está vexo que máis Santi. como goleador, eu creo que merece. sí, Eu tamén, eu tiña anotado a Germán, a Yamatei, tamén. tiña a Santi, a Juan Cambón. a Cambón. Por certo, dos Somozas, Berto, verdad? Berto está escandaloso, do central, pero Non dixo que non moito tampouco, joder, leva 5 goles xogando todo, central top. Vale, Boedo, Santi, Nada. Gamarra. Sí, eu peñería comparada por... Comparada, eu peñería é que máis, quen acompaña comparada? Además, Ninguén. Xa está aquí, xa está 4-3-3. 4-2-3-1. Deixamos fora 4-2-1, moitísimos cracks históricos. Sí, porque solo hai 11. Hai moito nivel. E de adestrador eu propoño a Iván Carril. Iván Carril. Iván Carril. Perfecto. Vale. Pois así queda 11, repasa 11, Vieito. Santomé na portería, lateral dereito Piai, centrales Sarufa e Labrada, lateral zurdo Parafita, no doble pivote Concheiro e Yu, pola banda dereita Goitia, pola banda esquerda Porrúa, de enganche media punta clásico Edu, e arriba, por o gol, Alex comparada. É bo equipo. Todo dirixido por... Iván Exacto. Todo dirixido por Iván Carril. Carril. Perfecto. Tamén vos digo unha cousa, agora repasando e tal, que nivel ten a terceira. Sí. Ten moito Que nivel. Hai bons nivelón futbolistas, ten a joder, sí. terceira. A pesar de que Antón de Vicente gustaba máis de antes. Sí, bueno, Pero aí tiene quedes. moito nivel. Pasamos a preferente Grupo Norte, onde só houbo un partido, xogouse o Mugardos 2, Miño 2, con goles de Gabri Balbas, Moi Fernández e Tiago Pérez e Seo, Que o foi- resto adiados. Que foi o partidazo da preferente. O único partido que se disputou na preferente. Na preferente sur non se xogou. De que vai o Mugardos, sabémolo. Cuarto O sea, por agora mesmo está en descenso. Galicia, Pois hai que cambiar moitas cousas Perfecto. para sair de aí, Pasamos ás preguntas da audiencia, que son un par delas, e acabamos co Furancho Furiño Deros, que trae un xogo. Traigo xogo. Vale. Preguntas á audiencia. A primeira, Albelo Prado Martín, como vedes a ese de Chantada? Pois eu non o vexo. Eu vexo, está indo moi ben. Terceiro. O sea, meteuse terceiro porque gañou, gañou tamén o Castro, que son os dous equipos que están detrás dun Burela que vai como un tiro, e adiantaron a Residencia porque Como un pepino. houbo 3 partidos no grupo, e non foi o da Residencia. De feito, o outro partido foi o do Oural, que gañou o Outeiro de Rei, salimos do descenso. Pero vexo a Chantada ben, que pode pelear O sea, por esa zona alta. Dille unha cousa, Martín. Ascende ou non ascende Chantada? Mollateros. Ti que controlas a Cristo da primeira de Galicia a Lugo. Dille sí ou non a ver, Martín. Pouco a pouco. Pero Que se non. centren no playoff, Sí ou porque non? son, o sea, a Residencia e o Castro, para min, creo que van a acabar en playoff porque son equipos recién descendidos, o sea... Vale. Pois Pois están empezando con redes sociais. Vin un Sí, vídeo. A ese de Chantada? Sí. Moi ben. Que Barsete pregunta, para Vieito Baliño, hai posibilidade de refundación do Callobre? Podemos ver a camiseta? Sí, podemos ver a camiseta. Taranana. 20 berzas, que pedazo de bar, de Garitaz. Vale, Vale. que é unha tolemia, Callobre, Club de Fútbol, moi perfecto. guapa. Hai posibilidade de refundación? Pois a verdade é que de momento non parece que vaya a haber refundación. Aparte que tampouco ten moito sentido, eu creo, non? Non Ao estás final, disposto a meter cartos, non? eu non. Non sei se alguén está disposto, pero Pero- eu personalmente, non, en principio non. Hai que confiar na escola estradense, fútbol base, que é a canteira da Estrada hoxe en día, pois xa está. Correcto. E despois hai outra que acaba vai volver practicar o balonpé no Zahorra Stadium, ou outro estadio mítico galego. Non sei a que se refire co Zahorra Stadium. Mítico con K, Sí, sí, puxo así. Pois vouche dicir que sí, supoño que volverei practicar o balonpé en algún momento. Pero no Ahorra Zahorra. estadio. Non sei o que é. Kebar, explícate. Pasamos agora sí, Eros, Furancho Furiño. Furancho, furiño. Furancho Furiño. Pois sí, outra semana máis, Furancho Furiño con menos partidos da historia, non porque non houbera goleadas, sino porque non houbo partidos en xeral. Sí que houbo goleadas. Sorprendeume a cantidade de goleadas que houbo en comparación cos partidos. E comezamos coa primeira Futgal. Sorprendentemente todo vai ser de Ourense e Lugo, Polo que cosas sexa. que pasan, polo que sexa. Grupo 3, Castro 5, San Lázaro 1, ollo con ese Castro. E Grupo 4, Belle 5, Monterrey 0.
Monterrey non é o mexicano, non? No. Sí. Sí. Sí, ven xogar todos os. Ah. Vamos ca segunda futgal, que é a única que non ten que ten un resultado diferente a Ourense e a Lugo, porque en Ferrol, antes da choiva, o Narón ganoulle 5-3 ao Meirás. Curioso. Eso da anterior. É a anterior. É que é a Liga de Dari, Moi ben. Pois logo obviamos ese resultado. Lugo 2. En Como vai Ourense. haber fútbol en Ferrol, Leros, por favor? En Mugardos ou... Pero en Mugardos foi sábado. Vale. Claro. Vale. En Ourense, Rayo Alaricano 4, Cortegado 3, hat-trick de Aitor Cid, pero un foi en propia. En Lugo 2, Friol 5, Lemos B 2. En a terceira futgal, Lugo 1, Roupar 5, Comercial 0, en Lugo 2, Sober 6, Relámpago Taboada 0, Ourense 1, Barra de Miño 4, Sporting Vilamarín 3, Ourense 2, Ourense CFB 7, Padrenda 1, con hat-trick de Alejandro Relaño. Mítico Alejandro Relaño, sí señor. Familia de Alfredo, pode ser. Non teño nin idea. Ao mellor son primos. Que malaría. E imos co xogo que vai ser... Tú 90. A ver. Agora cambio. Explícanos o xogo. Vai ser adiviñar o 11. Eu vou vos decir un partido mítico do fútbol galego, Tá guapo. dun equipo, e vos tedes que adiviñar o 11. Todos os xogadores. Vale, todos perfecto. os compañeros. Venga, vamos aí. Comezamos. Dinamismo. Como estaba vendo Cabo, Non o vin, Non de o verdade, viches? que teño miopía. Old Trafford, Manchester United 1, Celta 1. Facilísimo. Ese Marco partido- Rashford. No, o do Celta, non? O do Celta, evidentemente. É que foi o que marcou, non? Eu acordo No, de... meteu Fellaini. Acordo de... Sí, foi Fellaini. E Só logo partido de a falta volta, claro. Rashford. Foi en Baleidos. A ver, Vale. portería Javi Varas. Sergio Álvarez. Eso. Sergio Álvarez. Sergio. Animal, Javi Perdón. Varas foi... É que me quería decir Javi Varas. Lateral dereito sería Hugo Mayo. Hugo digo, Mayo, non? Hugo Mayo. Evidentemente. Ranocchia central. Lateral zurdo. Ranocchia. Roncaglia, Central. Ranocchia. Eso, Roncaglia. perdón. Ranocchia, non sei. Quen é Ranocchia? Perdón, tío, de FIFA, conoce o FIFA. Meu, Ranocchia Ranocchia este partido de Ranocchia. italiano, meu. Equivoqueime con Cabral Roncaglia. estaba. Cabral estaba fixo. Sí. É Roncaglia. E Roncaglia, pero non sei se estaría lateral. Entonces, de lateral zurdo estaría Johnny. Sí. Efectivamente, a defensa clavaste de la toda. Vale, Ranocchia. Despois, por diante. Por diante estaría Vas. Sí. Este sabe enteiro. Ei, e estaba Lobotka, non? No. Ah, vale. Daniel Estaría Vaz. con É o Vas. ano posterior. Quen creo. estaría con Vas, Eu creo que podía estar ya Guaspas. Ah, Radolla. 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 Que cabrón. E falta un. O mítico Simón Mudari, Radolla. Brais, no. No, Brais, no, sería Grondelli. Yago Aspas Augusto, está. Mete Augusto. Aspas. No. Orellana. No, Orellana é posterior, ¿no? Arriba O sea, estarán, anterior. no, Orellana estaba, pero arriba estarán Orellana, Aspas e No. ¿no? Guidetti e Bubú. Pioni. Aspas, Pione. Aspas, Pione. Aspas. Faltan dous. Falta Joza Vez, de medio punta. No, entrou no descanso. Quen estaba, tío? A ver, ¿Qué posición nos falta? Orellana non estaba. ¿no? Falta un mediocentro. Sí. Estou desubicado. E falta o 9. Marcelo Díaz. No. Falta o 9. Era boísimo, Falta o 9. Guidetti, Augusto non estaba. John Guidetti. Vexo, no, a ver. Guidetti por... E Augusto non estaba. Ainda. Augusto o ano que marcha. Falta un medio centro aí, ¿no? Falta un mediocentro. Danos unha Corte pista. defensivo, corte ofensivo. Sudamericano. Tucu. Ah, o Tuco. Tuco Vale. Hernández. Sí, Si sí. vou no Dari, claro. O gol de Tuco contra o Atlético de Madrid. Nunca me olvidaré. Buah, qué Histórico. locura, sí, sí. Sí. Vale. Vamos, Moi ben, boa Vipo, esta. Moi ben, Vamos a sí. remontarnos. Vamos con outro. Ranocchia. Temos tempo a outro, non? Ranocchia foi... Vale. Decide un, dous ou tres. 3. 4. 2. Moi grande. Tres. Pois tocou Vale. 3. Tocou tres. Pensei que había que decir un Vale. diferente cada un. Vale. 11 do ascenso do Racing de Ferrol. Pero que ano? O último ascenso. A segunda. Ah, facilísimo, joder. De portería Gazzaniga. Sí? Gazzaniga. Lateral dereito. Eu creo que xogaba... Lateral dereito. Centrales David Castro e John García. John, no. John... David Castro sí, pero... David Castro lateral? No, David Castro central. Non é o apelido. Eh? Que? John. John García, sí. Ah, pero García estaba. E Pero Castro non? non é David Castro. David Martí. Es David. David García. No, Ah, pero David entonces... No, pon a voz que o pillei da voz Pero David os da voz non teño nin idea. No, É David Castro. É David David Castro, Castro. ex dos Que tres. número Ok. leva? Sí. Non O pon. 15, bueno. 15. Va. É David Castro. Vale, lateral lateral- esquerdo. Faltan os laterales. Pumar. Pode ser.
No. Fernando Pumar. No. Manzanara. Manzanares sí, Está no correcto. medio. Claro. Con Jesús Bernal, pode ser? Con Alex López. É que... Con Alex Alex López. López, sí. Jesús Bernal entra no 66. Extremo dereito, Carlos Vicente. Sí. Esquerdo Ever, non? Ever. Sí. Luis José Chacón. Lu. Luis Chacón. Sí. José Manu Lu. Justo. Sí. E José Lu non estaba. Faltan vos os laterales. Claro, os laterales, pois son o lateral dereito, tío, é que teño na punta da Pascu. Sí. No. Era No. calvo. No. Sí. Era calvo. Brais Martínez estaba xa. Sí, Brais Brais Martínez. Martínez. E Le lateral falta un- dereito, Delmas no, porque aínda non chegara. Lateral dereito, era mítico. Ten un nome raro. Curvelo. No. No, ese es... sea- Danos unha pista. Ten un nome raro. Como vai de pelo? Non ten un nome daqui. Como vai de pelo? Sóname que era calvo. Quen era o lateral dereito? Sebane non era xa. No, Sebane no. Quedou atrás. Sí. De feito, vou vos dar unha pista que nese partido Como era? cambiando no minuto 77 por Manel Martínez. Como era? Roncaglia. Como é que dixeras ti? Ranocchia, eso. Xa está. Roncaglia e Ranocchia non se parecen. Non. No. Son centrais os do... Bueno, non vamos centrais. Si vai así que non se nada. Quen é o lateral dereito? Dame unha pista. En que equipo xogou? No Racing de Ferrol. Solo no Racing. No, non sei, en outro, tío. É Por que que? eu non o conocía. Dime non. Enol Coto. Enol. Enol. É de ex do Gijón. Ahora está no Orenteiro marcando goles. É Enol. Claro Non é que o mismo. creo Non é o que non é mismo. o mismo, joder. Dá Era tempo o outro... chiste. No. Bueno, pois Pois ata aquí aquí. acabamos. Quedan dous para outro día, Sí, Así estivo que- guapo, gustoume este. Sí, Estivo moi moi guapo. ideeros, moi ben. Pois nada, de grazas a todos por estar aí. Supoño que xa non queda ninguén vendo isto, así que suscribidvos a Canle. Hoxe é picante, hoxe E a semana que ven, cuidado con ben, Vou... É verdad. A Di. petición que fixera o outro día. A ver. Pídovos xogadores que estén na terceira futgal que tiveran un pasado en primeira, segunda B, algo así. Como? En plan, Terceira futgal. que estén en tuveran terceira pasado en futgal. segunda B, ningún. En segundo, en primeira. Hai, no, hai. Hai. Bueno. Hai algo. Túñez. Por exemplo. Efectivamente. E logo, anécdotas que pasaran no fútbol galego locas, valen históricas, valen vosas, que quero facerles aquí un xogo. Perfecto. Pois deixade nos comentarios. Vémonos a semana que ven, como sempre, onde seguiremos. Falando do fútbol. Que máis nos gusta. Que me saliu hoxe, Grande.